Hai un turno de noite fora e non pode vir. Vamos arriba. Apagamos os móviles. Aí no medio. Bueno. Moi boas noites a todos e a todas. Ora xa, entón, empezamos a sesión ordinaria do Pleno do mes de xaneiro de 2016. No orde do día, primeiro punto é a aprobación de actas das sesións anteriores. Hai varias actas pendentes de aprobar, entón vamos coa primeira, que é a do 24 de agosto de 2015, case imos unha por unha, ou miraste dela se vos parece que as sometamos todas xuntas a votación? No. Pois entón vamos coa primeira, o 24 de agosto de 2015. Esta acta quedara pendente porque había no Grupo Socialista tiñan algún problema con ela. Agora ten aquí o secretario. Sí. Partido Popular non... O Partido Popular ten algo que obxetar esta acta? Nós non temos que obxetar nada ningunha. O único que queremos comentar é que levamos celebrados 8 plenos e únicamente 2 teñen as actas aprobadas e creemos que este feito merece unha seria reflexión sobre como se están facendo as cousas no Concello. Moi ben. Partido Socialista. Vale, nós tamén decimos o mismo, que non é normal que estén as actas sin aprobar, e menos desde o 24 de agosto. Bien, con respecto á acta do 24 de agosto, eu creo que todo o mundo recorda, creo, e o señor secretario tamén recordará, que desde o Grupo Socialista se lle preguntou si, tal e como pon aquí, si afirma que o informe de estado actual da partida debidamente desgregado e insta o secretario a que se pronuncie sobre a suxección do Concello a base de execución 27 do orzamento. Creo que todo o mundo recorda que nos fixemos esta pregunta e que o secretario contestou que sí, a primeira vez. Logo volvemos a preguntar e volveu a contestar que sí. Que pasa? Que na acta non pon a contestación. Ten algo máis que comentar sobre a acta? Sí, claro, teño máis. Vale. Vamos a ver, queremos que conste por escrito a contestación do secretario, o que dixo aquí, e máis queremos que conste por escrito. Faltan nas preguntas, en rogos e preguntas, faltan un montón de preguntas que fixemos, que non están aquí. E, dende logo, faltan todas as respostas, non hai ninguna resposta. Rogos e preguntas do Partido Socialista. Portavoz do Grupo Socialista pregunta sobre as actas das xuntas de goberno. Bien, non pon o que preguntei tampouco, nin pon o que vostede respondeu. Sobre o informe de intervención sobre o estado do orzamento, xa que non se trouxo. Preguntei canto hai, como está o estado, e usted contestou, pero tampouco está a contestación. Sobre o homenaxe a Eleuterio Balallo, tampouco está a contestación. Preguntou cando se vai cortar a Herman Louro, tampouco está a contestación. Sobre a situación dun ancián que vive na Casa de Cultura, está a pregunta e non está a contestación. Cando se van a poñer en funcionamento os colectores soterrados, está a pregunta e non está a contestación. Quen é o director da obra da piscina? Pregunta e non hai contestación. Quen está a informar o PECHA? Está a pregunta e non está a contestación. Se sacou a praza do CIM? Pregunta e non hai contestación. Se sacou a praza para un novo abogado e un novo aparellador, que non é aparellador, que era procurador, tamén contestou vostede e non está a contestación.
Que pasa? Nos creemos que isto se fai non por casualidade, senón é a única acta onde non hai contestacións, a única, no resto delas sí están as contestacións, e creemos que isto ten un sentido, e o sentido da acta é non poñer a contestación do secretario. Entonces, nos pedimos que nesta acta, como en todas as outras actas, se poñan as contestacións. Y la realidad oye, a partir de ahora se fuera de información y todo. Venga, No, algo seguir. sobre esta acta? No. Tiña máis cousas sobre esta, vostede? Quero dar a segunda intervención. Señor secretario... A ver, un momento. Eu lle preguntei se tiña algo que aclarar sobre a acta. Sí. Bien. Rematou de decir o que quería aclarar sobre a acta. Non é un debate, primeira, segunda intervención ou cuarta ou quinta. Vale. Vostede con que non está de acordo coa acta? O secretario lle dirá que cambia ou que non cambia, porque como xa deixamos claro, a acta é o documento polo que o secretario dá fe do que aquí acontece. E é el que na redacta e quen decide o que se pon e o que se non pon, e logo nós decidimos se votamos a favor ou en contra ou nos abstemos. Pero é o secretario quen decide o que pon e o que non pon. Se rematou de decir que lle parece que non está ben na acta, xa está, pero non hai turnos nin desturnos. Non rematei. Bueno, pois diga o que teña que decir e remate. Bueno, pois nós queremos que se faga constar a contestación do secretario. A contestación de todas as preguntas que fixemos. E non estamos de acordo para nada na manifestación que acaba de facer usted que o secretario pon o que quer. Non é verdade, o secretario non pon o que quer. O secretario ten a obriga de poñer o que pasou aquí. E se non o pon, eso ten un nombre. Entonces, nós poñeremos as accións legales correspondentes para que eso sea así, porque aquí había moita xente. Moi ben. Algo máis? Nada máis de momento. Algo máis que decir, señor secretario? Non? Bien, entón, sometemos a votación esta acta. Votos a favor da acta? En contra? Ben, outra acta que estaba pendente, por certo, están pendentes precisamente para que o Grupo Socialista poidera comentar co secretario que estaba naquela sesión aqueles puntos nos que non estaba de acordo. Non hai outro motivo máis que ese de que estén sen aprobar. A seguinte acta que está pendente de aprobar é a do 29 do 10 de 2015, Partido Popular. Sobre esta acta... Nada, comentamos o mesmo que antes. Olvideime antes de disculpar a asistencia de Pepe José Conde, que non pude vir por razóns laborais. Vale. Excusade. Partido Socialista, sobre esta acta? Nós xa non dixemos nada o primer día, porque creo que non se trouxo nunca. Ten algo que decir sobre esta acta? Estou dicindo que esta acta creo que non se trouxo nunca, o sea que non é certo o que acaba de decir usted, que as actas non se traen porque o Partido Socialista tiña que preguntar. Si é certo con respecto a primeira, pero non con respecto ás outras. Bien, está grabado e recollido aí en plenos anteriores. Venega, algo que decir sobre esta acta, non? Sometemos a votación entón. Votos a favor desta acta? Bien. A seguinte era a do 23 do 11 de 2015. Partido Popular? Nada que comentar. Nada. Partido Socialista? Venega? Nada. Sometemos a votación. Votos a favor desta acta? Unanimidade. A seguinte é a do 26 de novembro de 2015. Partido Popular? Nada que comentar. Nada. Partido Socialista e BNG? Nada. Votos a favor desta acta, de aprobar a acta? Unanimidade. Sesión extraordinaria do 15 de decembro. Partido Popular, Nada que comentar. Partido Socialista e BNG? Nada. Votos a favor da aprobación da acta? Unanimidade. E por último, sesión extraordinaria e urxente do 23 de decembro, que é a das contas xerais. Partido Popular? Nada que comentar. PSOE? Nada. E BNG? Nada. Votos a favor desta acta? Bien. Bueno, pues con esto remata o primeiro punto. E vamos co segundo punto, que é aprobar a participación no Plan de Aforro e Investimento da Diputación PAI 2016. Bueno, Tono, explícala a ti, que preparastedes vos a proposta.
A proposta do Grupo de Goberno ao Pleno da Corporación é adicar íntegramente o PAI 219.233,65 euros a reducir a débeda do préstamo 95, 45, 49, 19, 41 por unha cuantía inicial do préstamo de 567.722,04 euros e un importe pendente de 474.657 euros. De todos os préstamos que hai pendentes no Concello, o Goberno Municipal pensa que, tendo en conta que 474.757 euros pendentes son os que levan os máis xuros e os que teñen o maior plazo de amortización, aproveitar 2 anos de carencia sería o máis interesante para poder liberar parte da tesourería que xeraría eses 2 anos de carencia. En principio, non hai máis que decir. Non hai... Vale. Partido Popular. Bueno, creo que debía comentar que este tema se trata de unha comisión e que ven con un informe desfavorable, non? Nós decimos que, efectivamente, o plan ten unha dotación para este exercicio de 219.000 e pico euros e que os propoñedes que se destinen íntegramente á amortización de débeda. Según as bases da convocatoria, o Concello deberá destinar a amortizar préstamos unha porcentaxe igual ou maior ao nivel de endebedamento do Concello, que, segundo nos indica o informe de intervención, supón un 45,63%. Así, pois, o 45,63% deste importe, que é algo máis de 100.000 euros, debe destinarse obrigatoriamente a amortización de débeda, podendo empregarse o resto, 119.000 euros, en investimentos, sexan obras ou subministracións que sexan de competencia municipal, con preferencia das asociadas aos servicios obrigatorios. O artigo 25 da Lei Reguladora das Bases de Réxime Local regula as competencias específicas dos concellos, entre as que cita expresamente a evacuación e tratamento de augas residuais, a protección da salubridade pública e a de cemiterio e actividades funerarias. Hai 2 días coñecemos que a calidade das augas da Praia da Virxe do Camiño foi clasificada como insuficiente cos perxuízos que este feito conleva para o sector marisqueiro do noso concello e para a saúde pública. A opinión maioritaria no sector é que isto se debe aos verquidos que sofre ese areal, en gran parte procedentes da estación de bombeo do Pozo do Furón, cun funcionamento moi deficiente, e en parte dos que sufren os regatos que desembocan nese areal e tamén pola falta de rede de saneamento en zonas amplias da parroquia de Serres. Este último problema esperamos que se palíe cos investimentos recentemente aprobados polo Pleno para a zona de baño, pero é evidente que se non solucionamos os problemas das estacións de bombeo do Furón e do Castillo, pouco vamos a conseguir, posto que para chegar a depuradora de residuos teñen que pasar obrigatoriamente polas estacións de bombeo. Como nós somos partidarios de que o Concello exerza as súas competencias e solucione os problemas que están na súa man, e dada a dependencia da economía de moitas familias do noso Concello das actividades relacionadas co marisqueo e os problemas de salud pública para os usuarios e veciños desta zona, parécenos necesario e oportuno que se realicen os investimentos precisos para solucionar este problema. Por outra parte, o Pleno da Corporación aprobou por unanimidade a proposta do Grupo Municipal Popular para que se procedera ao acondicionamento e mellora do cemiterio da Atalaia, con graves problemas funcionais e estéticos. Nen outro proxecto poden esperar a que polo equipo de goberno se elaboren os orzamentos para este exercicio. Estamos vendo que pasa cas promesas do Executivo. Prometeron que os salarios do goberno non iban a superar 4.000 euros, e imos polos 5.400. Prometeron que se faría un seguimento mensual das obras da piscina e celebrouse unha única reunión na que pouco aclararon. Tamén prometeron que a piscina se iba a abrir en outubro, despois en novembro, despois en decembro, despois o 11 de xaneiro, e a piscina sigue pechada. A señora alcaldesa publicou como unha gran noticia que iba a renunciar ao privilexio de aparcar no recheo, confundindo o público co privado, xa que nunca tuvo ese privilexio.
Ese espacio é para uso dos coches do Concello, non dos particulares, dos cargos municipais. Pero aí sigue, utilizando como propio un espacio que non é para vostede. En fin, poderíamos seguir así, pero como nós gustanos facer política en positivo, o que vemos é ir ás propostas. Propoñemos a corporación que se destine a totalidade que se destine ao 50% da dotación do PAI a amortización de débeda e o outro 50% a investimentos. Concretamente, as estacións de bombeo do Furón e do Castillo, incluindo o mantemento habitual de ditas instalacións e ao proxecto de adecuación e mellora do recinto da Atalaya. Pedimos que se proceda á redacción dos proxectos e pregos técnicos e que, de ser preciso, se acorde complementar os orzamentos para ditas actuacións cunha achega municipal. Algo máis? Bien. Partido Socialista? Sí, bueno, vamos a ver, nós tamén primeiro queremos dar a felicitar a actuación da Deputación da Coruña por esta decisión de poñer a disposición de todos os concellos con unhas determinadas características, unha cantidade moi importante para que paliar as deficiencias que, como todo o mundo sabe, temos nos concellos de carácter económico. Visto isto, e visto que o préstamo da Diputación Provincial son 219.000 euros, 219.233,65, nós que estábamos esperando a que de alguna maneira houbera unha reunión co resto dos grupos, tendo en conta que vostedes teñen 3 concelleiros, están en moi minoría, pero bueno, son moi valientes e entón traen unha proposta, parece ser en esta ocasión, que creo que nas outras non, pero en esta sin falar con ninguén ou sin chegar a acordos. Nós tamén temos algo que decir con respecto a isto. Primeiro, que non sabemos cal foi o criterio que se tomou, que tuveron os 3 membros do grupo de goberno para decidir que había que amortizar este crédito en concreto. Hai máis créditos no Concello, entonces, como non temos un informe escrito, porque aquí en este grupo de goberno é a lei del mínimo esfuerzo, por non escribir unha línea non se fai nada, fanse fotocopias e traennos, e o único que nos deron por correo electrónico foi a proposta das bases que fixo a Deputación da Coruña, sin nada máis, unha proposta que era así, e non se justifica porque ese crédito non hai, acaba de falar o concelleiro e tampouco justifiqueu por que podía ser ese e por que non podía ser outro. Tampouco sabemos cal é o aforro que se vai a conseguir anticipando esta cantidad, minorando esta parte do crédito, polo mismo motivo, porque non hai un informe feito de ninguén. Tampouco sabemos se pediron ofertas ás distintas entidades financeiras para saber cales eran os beneficios de amortizar parte deste crédito ou parte de algún dos outros. O sea, isto foi unha cousa a chou, colleron, tiraron a moneda ao aire e dixeron esta, ou polo menos é o que nos traen aquí, non hai justificación ninguna de por que este crédito. E a maior abundamento, o interventor informa negativamente, co cal está claro que é unha decisión desaxeitada totalmente. Nós tamén somos partidarios de invertir parte desta chega da Diputación en inversión, porque se algo necesita o Concello de Muros é inversión e, sobre todo, nós, mentras gobernamos, o Partido Socialista invertimos unha cantidad moi grande en saneamento. De feito, os proxectos que se aprobaron aquí no POS eran proxectos do Partido Socialista, o sea, non se fixeron novos proxectos, era a continuación do que estábamos facendo, porque o proxecto da Rocha non se podía executar se non se executaba previamente a parte que vai por diante da gasolinera. Entonces, eso é unha continuidade que nos parece moi ben, Ahora, esta decisión así a tontas e a locas por non facer un papel e por non traballar e ver cales son as necesidades reales do Concello, teñas que poñer diante dos morros a prensa e os informes que chegan daquela maneira e que sabemos que hai moitos máis problemas con respecto
respecto aos saneamentos, pero que debido á súa transparencia non se ven porque usted eso non o enseña. Pero efectivamente, hai grandes problemas nos bombeos en esos dos bombeos que dixo o Partido Popular, no de a Playa do Castillo e do Pozo de Furón. Entonces nós non entendemos por que nin nadie nos trae unha explicación coherente de por que se dedica a un crédito determinado, decir, vamos a minorar este crédito e non sabemos tampouco cales son as condicións económicas desa minoración dese crédito, porque supoñemos que haberá algún beneficio cando se adianta un capital e se reduce o crédito, tampouco sabemos canto vamos a forrar en intereses, non sabemos nada porque nada trouxeron aquí. Entonces, nós tamén somos partidarios de invertir, se non é en saneamento, que a nosa prioridade é o saneamento, pois tamén na proposta que efectivamente hai un acordo plenario onde se acordou invertir e recuperar, arreglar parte do cementerio, e creemos que ahora mismo tamén é prioritario o chalón que, tal e como dixo na comisión informativa o representante do BNG. Co cal nos anunciamos o noso voto en contra desta proposta, a menos que se cambie e se dedique parte ao orzamento e tamén parte a investimento. E tamén creemos que esa parte que se vai dedicar a investimento, creo que deberíamos facer algunha reunión entre todos os grupos e decidir entre todos a donde vai a ir. O sea, non decidir aquí porque non se pode cambiar ahora mismo, entonces deixalo en riba da mesa e facer unha reunión co resto dos grupos e de forma unánime decir, pois, esta parte que é a parte que marcan as bases, vamos a dedicar a inversión porque é fundamental ahora mismo. Algo máis? De momento non. No? Venega. Ben, como comentamos na comisión informativa, nos entendemos positivo e interesante que se dedicase parte desto a facer inversións. Despois, en vista de que efectivamente se botou en falta ter falado isto antes, falamos con vos, falamos con intervención, entendemos que se debe minorar o crédito lo máximo posible para poder liberar outras partidas e poder realizar esas inversións. Bueno, pois entendemos que si esa é a mellor forma, según entende a intervención, insisto, pois nos parece correcto. Moi ben. Tono, queres decir algo no noso turno? Non? Partido Popular, segunda intervención. Nos anunciamos tamén o noso voto en contra da proposta de dedicalo todo. Levamos tempo escoitando que non hai diñeiro para investimentos, pola súa parte renuncias a executar obras. Creemos que o tema da estación de bombeo é fundamental, senón tampouco tería moito sentido o resto da obra do saneamento, porque ao final todo vai ao mesmo sitio, e pensamos que debería aparcalo tamén, facer unha comisión, intentar chegar a un acordo, e, bueno, volver a traer o pleno. Hai plazo suficiente, isto termina, creo que recordar, o 31 de marzo, hai plazo suficiente para facer unha proposta consensuada e redactar os proxectos e os plegos necesarios. Partido Socialista, segunda intervención. Pois nós queremos xustificar ese voto en contra, que non se interprete dicindo que o Partido Socialista renuncia á actuación e a decisión da Diputación da Coruña de surtir de fondos aos concellos, e tamén queremos poñer de manifesto que pedimoslle, por favor, ao Grupo de Goberno que se dediquen un pouquiño a traballar no Concello e que as propostas teñen que vir fundamentadas e non un papel en agua mollada, porque, perdone que yo diga, pero non traballou absolutamente nada. Vale. Algo máis? De momento non. Bueno, Tono, falas ti ou eu? O segundo turno... Prefires eu? Perdona. Venega. Ben, unha cousa fora do que é a orde do día, porque parece que estamos empezando pre-campaña, non un poquinho. A mí xa me asusta en Madrid que PP e PSOE están aquí a facer discursos políticos os dous. Debe de haber eleccións próximamente. O tema de dedicar investimento a saneamento é fundamental, é prioritario, é urxente e demais, pero que con estes 200.000 euros o que quede liberado para poder utilizar non me parece solución. Facendo un poquinho de demagoxia política tamén como estás facendo vos, o interesante sería que se utilizasen os cartos que vienen de Europa destinados a agricultura, que se utilizasen en sanear a ría inteira. Eso sí que sería interesante, porque esas partidas sí que son importantes, e sí que son cifras suficientes para poder sanear a ría. Aquí, meter cartos en un bombeo aquí e outro alá, hai que facelo, pero
Agora mesmo do que se trata co pai é de reducir crédito. Bueno, disculpa polo do turno. Se non queres ti, fago eu entón a intervención nosa. Bueno, vamos a ver. Primeiro, non hai ningún informe desfavorable no expediente ni na comisión informativa que está aí, por certo. Pasaremos. Está aquí a documentación da comisión informativa, ditame da comisión informativa. Hai un voto a favor e 3 abstencións, co cal non hai un informe desfavorable da comisión informativa, nin hai ningún informe desfavorable de intervención. Tanto é así que esta proposta foi feita en base ao suxerido dende o Departamento de Intervención. Non hai ningún informe desfavorable, nin de un lado, nin de outro. Eso para empezar. Logo, con respecto á calidade da auga da Praia da Virxe e do cementerio, efectivamente hai un problema gordísimo, aquí temos un problema gordísimo co saneamento e coa calidade da auga da ría. E ese é o motivo de que destináramos recentemente máis de 600.000 euros a sanear precisamente, a saneamento, porque eso redunda no beneficio da calidade da auga da ría. Somos perfectamente conscientes. Máis de 600.000 euros acabamos de aprobar en este mesmo pleno da corporación, por certo, por unanimidade, o cual é de agradecer a todos os grupos. Vamos a ver, claro que hai que facer investimentos, pero aquí temos dúas maneiras de facer investimentos, facelos endeudándonos máis, destinando estes cartos que presta a Diputación a investimentos novos ou destinando isto a reducir crédito para liberar tesourería e eliminar intereses que ya hai que pagar aos bancos e con eses cartos facer investimentos con esos e co orzamento novo. Esa é a diferencia, facer investimentos endeudándonos máis. Se destinamos estes cartos, que é un préstamo e que hai que devolver, porque isto non é que a Diputación nos regale cartos, hai nos que devolver a interés cero, pero hai nos que devolver. A interés cero é o que fai que se eliminen intereses. Entón, a diferencia está en facer investimentos sin endeudarnos máis, co que nos libera poder destinar isto a ese préstamo bancario ou facer investimentos endeudándonos máis. Coa proposta de intervención e falando entre nós, nos pareceu que era mellor facer esos investimentos sin endeudarnos máis, porque a deuda é considerablemente grande. Máis de un 45% de endeudamento ten o Concello. Por que este préstamo e non outro? Pois polo mesmo, porque foi o que nos suxeriron e indicaron dende o Departamento de Intervención. Les pareceu que era o préstamo no que máis vantaxas se sacaban para o Concello con este préstamo de aquí. É curioso, por certo, que dende o PSOE se nos veña a decir que o traemos aquí, botando en cara, que o traemos aquí sin consensuar con ninguén e que todos os cartos do PAI vayan a un préstamo cando o ano pasado, o PAI 2015, o anterior goberno municipal do Partido Socialista, destinou todo o PAI a un préstamo, por certo, a un préstamo que non aparecía nos orzamentos, que por algún motivo estaba oculto nos orzamentos, non aparecía, apareceu logo no PAI, e que tamén trouxo a pleno sin falalo con ninguén e sin consensualo con ninguén. Naquela ocasión, a outros nos parecía convinte reducir a débeda do Concello polo mesmo que nos parece en esta ocasión, e polo tanto daquela nos votamos a favor de aquel PAI. Pero é curioso que se nos diga que hai que facer investimentos cando estaba neste lado, pois non nos facía e utilizaba o PAI exactamente para o mesmo. E con respecto ás promesas incumplidas, bueno, pois casi irei con calma e pouco a pouco, porque non as anotei todas, pero o caso das retribucións, por exemplo, é o máis curioso. O equipo de goberno fixo unha proposta na que cumplía rigurosamente non o que prometía, porque non era unha promesa, cumplía rigurosamente o que lle exixía a outro grupo para deixalo gobernar, que esa nunca foi unha promesa nosa. Pero como lle exixíamos a outro grupo, nos parecía de recibo facer o mesmo. E a nosa proposta cumpría rigurosamente iso. A oposición desta corporación decidiu que aquelo non valía, porque entendía que eu tiña que ter unha dedicación exclusiva. Evidentemente, eso significa aumentar
as exixencias, os requisitos, o que nós xa propoñíamos. Entón, a un podeselle pedir que corra, non sei, 10 metros en un determinado tempo, pero se ademais se lle pon unha carga de 50 kilos, xa non se dá recorrido a mesma distancia no mesmo tempo, vale? Entón, nós fixemos unha proposta moi coherente, insisto, non co que nos prometíamos, sino co que nos lle exixíamos a outro grupo. Se a esa exigencia se lle engaden outras, chega un momento no que, en algún lado, non pode ser. Vale? En calquera caso, isto está xa máis que comentado. E con respecto a outras promesas incumplidas, bueno, o da piscina, supoño que sairá en rogos e preguntas. Eu, desde logo, non me arrisco a obligar a traballadores a subir o tellado da piscina co tempo que houbo nestas últimas datas. Estamos en contacto con eles e veñen cando poden, cando o tempo llo permite. Ojalá o tempo deixe que se rematen en breve. Bueno, como hai tempo máis que suficiente para aprobar o PAI en outro pleno, se aquí non saíra, a pesar do anuncio do voto en contra do Partido Popular e do Socialista, ímolo someter igual a votación. Se non saíra aprobado, nos reuniremos e volveremos a traelo ao pleno de febreiro con outra proposta, porque o que non queremos, o que non estamos dispostos é a perder a oportunidade deste préstamo que fai a Diputación a través do PAI. Así que sometemos a votación a proposta tal cual vai. Votos a favor do PAI? En contra? Non, pues queda rexeitado. Ben, o terceiro punto é moción sobre o anteproxecto de lei de acuicultura, a petición da Plataforma en Defensa do Mar da comarca de Muros Noia, ratificada polos grupos municipais de Compromiso por Galicia, Grupo Socialista e BNG. Bueno, a Plataforma en Defensa do Mar da comarca de Muros e Noia entregou no rexistro de entrada deste Concello unha moción sobre o anteproxecto de lei de acuicultura. Foi incluída na comisión informativa, foi tratada na comisión informativa que tivemos o luns, saiu dictaminada favorablemente, e tal cual se acordou ali, atraemos a este pleno para debatir e votar. Leo esta proposta porque creo que é importante que os que estades aquí deste mundo do mar saibades o que se falou nesa comisión informativa. Vou ler a proposta. A Plataforma en Defensa do Mar da comarca de Muros Noia Praia de Mar presenta no Concello de Muros o 19 de xaneiro de 2016 unha proposta para debate e resolución no pleno da Corporación para que se inste a Consellería do Mar a retirada do anteproxecto de lei de acuicultura de Galicia e o Consello da Xunta de Galicia para que rexeite o dito anteproxecto. Na súa exposición de motivos fai referencia á importancia do sector do mar de Galicia na economía local e explica o anteproxecto. Tal e como se aprobou na comisión informativa, os grupos municipais de Compromiso por Galicia, Grupo Socialista e BNG someten ao pleno para o seu debate e aprobación a moción presentada por Praia de Mar e instar a Consellería do Mar a retirada do anteproxecto de lei de acuicultura de Galicia e o Consello da Xunta de Galicia para que rexeite o dito anteproxecto. Así que traemos a este pleno da Corporación os tres grupos a proposta. Xa non é só unha proposta do grupo que goberna, senón dos tres grupos que están presentes na corporación. E vou ler a proposta. Exposición de motivos sobre a importancia do sector do mar de Galicia na economía local. O sector do mar de Galicia é estratégico na economía local, polo emprego directo que xera, mariscadoras a pé, bateeiros, mariñeiros, mariscadoras a flote, etc. Constitúen un amplísimo colectivo que ten o seu medio de vida no mar, con empregos estables tamén en épocas de crise, porque están menos expostos ao ciclo económico, ao contrario do que acontece noutras actividades. O sector do mar representa o 4% da produción total da economía galega e dá traballo, directo ou indirecto, a miles de familias. Tamén é un sector estratégico na economía local polo emprego que induce en diversas actividades en terra. Empresas destinatarias dos nosos produtos, depuradoras de moluscos, cocedoiros, conserveiras, centros de congelación e pasteurización, procesadores, comercializadores.
Empresas proveedoras de servizos e suministros, estaleiros, cordelerías, carpintería, montaxes e maquinaria. Actividades auxiliares e de apoio, como transportes, centros de investigación, formación e control do medio mariño, etc. A importancia económica do sector do mar únese ao valor social que adquire nos municipios costeiros, xa que ten a capacidade de irradiar beneficios socioeconómicos a amplas capas da poboación, o que o converte nun mecanismo de distribución e reparto de riqueza no entorno local que incentiva a implantación de actividades e pequenos negocios. A SEMADE ten unha enorme contribución cualitativa, dende o punto de vista etnográfico e gastronómico, a un dos sectores que actualmente presenta un maior desenvolvemento económico, o turismo. O turismo en Galicia está baseado en 3 piares: a Catedral Compostelán, a etnografía, a paisaxe e a gastronomía. Así pois, a fortaleza do sector do mar de Galicia está tamén na paisaxe que as actividades do mar deseñan nas rías, as bateas, as embarcacións de pesca e o marisqueo tanto a flote como a pé nas praias. É o resultado desas actividades con peixes e mariscos ao que os consumidores outorgan alta estima e prestixio, pois forman parte da excelsa gastronomía de Galicia. Ninguén dubida de que todos os negocios, grandes e pequenos, vencellados á actividade turística, directo ou indirectamente, deben boa parte da súa actividade económica ao sector do mar de Galicia. O pasado 1 de outubro, o Consello da Xunta iniciou a tramitación do anteproxecto de Lei de Acuicultura de Galicia, sen un diálogo previo cos sectores produtivos do mar. Saiu a exposición pública no Diario Oficial de Galicia do 19 de outubro, por prazo dun mes, e posteriormente ese prazo ampliouse ata o 15 de decembro de 2015, polas protestas orixinadas. Primeiro foi elaborada a ESGA, Estrategia Galega de Acuicultura, que, segundo a propia definición, é un documento de estrategia e orientación política. Agora, este anteproxecto de Lei de Acuicultura incorpora e dalle rango normativo de obrigado cumprimento. Entre outros elementos, o anteproxecto de Lei de Acuicultura contempla o Plan de Ordenación de Acuicultura Litoral en Terra, que establece que os propietarios de terras que se neguen a vender serán expropiados a favor das empresas de acuicultura intensiva. O privilexio de eliminar a necesidade de informe previo de incidencia ambiental e a posibilidade de instalar plantas acuícolas en espacios naturais protegidos. A imposibilidade de que os concellos poidan decidir sobre a implantación de ditas industrias, por seren consideradas de incidencia supramunicipal. O Plan de Ordenación de Cultivos Mariños, que establecerá para cada zona das rías as especies a cultivar e o tipo de gaiola, batea, a utilizar. Desde aprobar como lei, consolida un trámite legislativo fraudulento e un engano á cidadanía, aos administrados, e tería como principais perxudicados a toda a xente do mar. As autorizacións de marisqueo que pasan a ser acuicultura outorgaránselle unha concesión temporal e, como o resto das concesións, quedan obrigadas a producir uns rendementos mínimos. Haberán de pagar os canos por superficie ocupada, con risco de viabilidade económica das confrarías, e terán que pasar as embarcacións á cuarta lista, perdendo os permes de outras actividades, unha vía máis para a extinción da pesca tradicional e o marisqueo a pé ou a flote. Todas as concesións, o remate ou de non cumpriren os rendementos mínimos sairán novamente a concurso público e serán concedidas con discriminación que favorece os máis fortes, xa que obriga a competir a xente do mar contra multinacionais en criterios como maior solvencia económica, financiera e técnica. Van privatizar o mar a favor das grandes empresas multinacionais. A lei está deseñada para implantar a peixicultura intensiva a escala industrial e vai autorizar todo tipo de especies a cultivar, incluso foráneas ou exóticas, que poderían acabar sendo invasoras do medio natural. Para a implantación da peixicultura intensiva, a lei impulsa a acuicultura multitrófica integrada, técnica de cultivo que consiste nun monocultivo de peixe carnívoro, salmón, etc., que utiliza especies extractoras, moluscos. Esta técnica busca reducir os niveis de contaminación xerados polas gaiolas de peixes co obxectivo de mellorar a súa imaxe pública na procura da aceptación pola sociedade e así favorecer a súa implantación e a ocupación das augas das rías. Para garantir a implantación dos obxectivos da lei, establécese un réxime sancionador represivo e desproporcionado. A aprobación da lei e a implantación a escala industrial de gaiolas de peixes vai provocar diversos efectos negativos sobre o medio ambiente.
Para producir 1 kilo de peixe precísanse entre 4 e 6 kilos de peixe salvaxe, o que vai supoñer a depredación das pesquerías. A contaminación das rías está asegurada, excrementos e refugallos de peixes, depensos, fármacos, vacinas antibióticos e produtos químicos, antiincrustantes, antiparasitarios, propagación de enfermidades e parásitos, etc. Contaminaránse as augas, afectarase a calidade e a cantidade dos nosos recursos e deteriorarase a biodiversidade do medio mariño onde todos traballamos, que é patrimonio de todos os galegos e galegas. A contaminación de peixes e mariscos podería levar aparellada vedas técnicas ou a prohibición de actividades de pesca e marisqueo por razóns sanitarias. Asemade, a degradación do medio podería ter impacto directamente relacionado coas toxinas PSP, ASP e DSP. Esta lei defende intereses alleos e vai perturbar a convivencia tradicional e armónica dos sectores do mar, mariscadoras, mariñeiros, parquistas, mesilloeiros, etc. O anteproxecto foi elaborado de costas á realidade e aos intereses das persoas que viven do mar de Galicia. Ningún sector do mar está conforme coa lei, porque entende que está deseñada para desmantelar os sectores productivos primarios e empobrecerá as comarcas costeiras. Ante o retroceso productivo das rías, o que precisan os sectores primarios son verdadeiras políticas estruturais que garantan a calidade das augas do medio mariño, o afortalamento do tecido productivo e o potenciamento das actividades primarias, incentivando a cooperación con liñas de apoio ao desenvolvemento colectivo. A recuperación da confianza dos consumidores e o fomento da demanda e, polo tanto, da oferta de produtos do mar de Galicia, sans e naturais. O incremento do valor engadido dos nosos produtos para que a riqueza quede aquí e non vaia para fora. Por todo isto, os distintos sectores do mar de Galicia temos solicitado á Consellería do Mar a retirada do anteproxecto de lei de acuicultura de Galicia e propoñemos que o Pleno Municipal acorde primeiro, instar a Consellería do Mar a retirada do anteproxecto de lei de acuicultura de Galicia e o Consello da Xunta de Galicia para que rexeite dito anteproxecto de lei de acuicultura de Galicia. Segundo, remitir o texto do acordo acadado polo Pleno Municipal á Plataforma en Defensa do Mar da comarca Muros-Noia, Plademar. Correo electrónico, tal. Ben, esta é a proposta que chegou ao rexistro do Concello de Muros. É un pouco longa, pero leína, porque me parece importante que se coñeza a opinión o que traslada o sector do mar representado nesta plataforma. Nos parecía unha boa maneira de que se coñecera, de que se fixera público. Intervencións. Partido Popular. Bueno, nós en relación con esta moción gustaríanos en primeiro lugar facer unha aclaración basicamente para a portavoz do Grupo Socialista que escoita campanas pero non sabe moi ben por onde sonan. A reunión informativa celebrada o pasado venres na Casa da Cultura de Muros celebrouse por iniciativa e a solicitude da Cofradía e Agrupación de Mariscadores de Muros e tiña como finalidade, segundo ali expuxeron os ponentes, aclarar as dúbidas que sobre o texto do anteproxecto tiñan os socios deses colectivos. Por parte da Consellería do Mar acudiron a conselleira, o secretario xeral e a directora xeral de Desenvolvemento Pesqueiro, que xunto co patrón maior actuaron como ponentes. Eu, como o resto dos portavoces dos grupos municipais, creo que vostede non estaba, pero os demais sí, estábamos entre o público, porque o tema era de interese xeral para os nosos veciños. Nin o portavoz do BNG, nin a alcaldesa, nin eu realizamos ningunha intervención nesa reunión, na que a única intervención dun cargo político, excepto os ponentes, foi a do alcalde de Noia. A celebración desa reunión foi comunicada á alcaldesa polos organizadores e asistiu numeroso público de todos os concellos da ría. Dende o noso punto de vista, a reunión non conseguiu o obxectivo informativo e aclaratorio que pretendía, aínda que sí puxo de relevo a forte oposición da plataforma ali presente ao anteproxecto de lei. No Partido Popular de Muros coincidimos absolutamente coa exposición de motivos da moción sobre a importancia do sector do mar en Galicia na economía local e a suscribimos ao 100%. En canto ao anteproxecto de lei de acuicultura, pensamos que a meirande parte das problemáticas plantexadas pódese darlle solución ao longo do proceso de debate que se abre sempre, claro, que sexan capaces de concretar as súas propostas.
O presidente da Xunta, respondendo ás demandas do sector, comprometeuse a que a lei non se vai aprobar mentres non conte co visto bo do sector. Entendemos que o anteproxecto ten que dar resposta ás necesidades e situacións do sector, ademais de plantexar vías de desenvolvemento da actividade e que a dispersión normativa que lle afecta debería refundirse nunha norma de referencia con rango de lei. Pecharse en banda tampouco parece unha solución. É preciso retomar vías de diálogo e buscar fórmulas de consenso, en definitiva, sentarse a falar e resolver os problemas concretos que se plantexan. Paralizada a tramitación do anteproxecto, non parece que teña moito sentido tramitar a moción tal cual foi presentada. Que nós apoiamos e compartimos as preocupacións do sector, penso que quedou claro. Que traballamos para darlle solucións desde o noso ámbito tamén, e así o pudestedes comprobar coas nosas propostas para os investimentos tanto do POS e do PAS que foron para o saneamento, e creo que tamén se pode comprobar que tiveron en conta as vosas reivindicacións. Tanto a Federación Galega de Confradías de Pescadores como Mega consideraron como positiva e acertada a decisión da Xunta e incluso a vosa plataforma promotora desta moción manifestou estar contenta coa paralización. Se a pesar desto insistides en tramitar a moción tal cual se presentou, non vai a ser por nós, xa que de feito a tramitación está en este momento parada. Partido Socialista? Bueno, vamos a ver. Realizouse unha comisión informativa aquí neste Concello con respecto á moción da Plataforma en Defensa do Mar da comarca de Muros-Noia e, como ben expuxo a señora alcaldesa, quen ratificamos ou apoiamos ou dixemos que aí íbamos a traer de forma conxunta fomos 3 grupos políticos: o Compromiso por Galicia, o BNG e o Partido Socialista. O Partido Popular non quiso saber nada desta moción. Abstivémonos. É máis, un momentiño, estou falando eu, non? Bien, entonces non nos atropellemos. Entonces, como non quiso saber nada desta moción, había 2 mocións presentadas, unha polo BNG e outra da plataforma. Entonces, no debate desa comisión informativa, pois acordouse que, ou propúxose pola señora alcaldesa, mellor dito, si para non repetirnos e non levar 2 veces a mesma cousa, porque prácticamente a que propuxo o BNG era exactamente igual que esta, un pouco máis reducida, e todos coincidimos en que esta da plataforma era mellor, pois que chegamos a un acordo e entonces dixemos se a propoñíamos todos xuntos. O Partido Popular dixo que non, e de feito trouxose con os 3 grupos políticos, somos os que estamos presentando aquí agora a moción da plataforma. O Partido Popular non a presenta porque dixo que non se sumaba a este cargo. O cal non nos extraña absolutamente nada, o sea, está dentro da normalidade. Iso está dentro da normalidade nas formas de facer do Partido Popular. E a gran diferencia que queda plasmada aí, é que, polo menos, o Partido Socialista somos defensores acérrimos inaptos da política municipal. Somos defensores do que lle pasa aos veciños. Somos defensores da cercanía, cousa que o Partido Popular non pode decir o mismo, porque, como sabemos todos, o Partido Popular foi o que aprobou a Lei de Bases de Réxime Local, donde o único que fan con esa lei é sacarnos competencias aos concellos. Entón, é unha mostra máis das formas de facer do Partido Popular. Que o millor din que non, que eles pois están de acordo con non sei que si, bla, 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 pero non foron quen de presentala conjuntamente e, de feito, non van a votar esta moción a favor. E por que non a van a votar? A votar é moi fácil, porque teñen que cumplir órdenes, e as órdenes son outras, non son, eles son soldados que teñen un xefe e van pola RAE. Entón, en este momento non lle queda outro remedio que facer o que lle manden. E acaba de dicir a voceira do Partido Popular que non entende, que non ten sentido que se trae aquí esta moción.
Eso dirá usted, pero nós creemos, e creo que todos, non somos partidarios de retirar esta moción mentras tanto non escuitemos do Goberno da Xunta de Galicia que se deixe sin efecto e se retira a moción. Creo que non se dixo, nin o presidente da Xunta, nin ninguén, dixo que o iban a retirar, dixo que a iban a parar. E iso non é retiralo. Entonces, estarán buscando un momento máis axeitado para volver a levala. E isto trae a colación muitísimas cousas. Outra vez, volvo a repetir, que entra dentro da normalidade, porque non recordamos cando se pretendeu retirar o xulgado do Concello de Muros, o Partido Popular non estaba nas manifestacións, nin estaba defendendo que non se cortaran servicios no Concello de Muros. Non estaba, e eu estuve en todas, e vostedes non estuveron en nada, nin defenderon o xulgado de Muros. Sí, porque xa, tal e como me contaron, señora Inés, o Partido Popular que hai agora é distinto, o sea, porque vai cambiando de colores, parece ser. E o de Muros tamén, porque non é o mismo o que hai agora que o que había antes, non o sei. Bueno, iso é a realidade é que pouco lles importa a política municipal, eles teñen que facer política a que lles mandan, chegan as instruccións e eles veñen aquí e por la raya. Nós non, nós antes das instruccións do partido están os veciños e está o benestar do noso concello, unhas veces máis acertado e outras veces menos acertado, pero está claro que esa é a nosa intención. E en esta legislatura, sin irnos moi atrás, poderán recordar vostedes, ao mellor non todos, porque hai xente que ten moi pouca memoria e non é capaz de plasmar o que acaba de oír, pero sí poderán acordarse todos de que os únicos que trouxemos aquí unha moción e unhas alegacións para defender o noso porto fomos nós, o Partido Socialista. Porque o Partido Popular... Quere facer o favor de ceñirse a moción? Sí, señora, eu acabo... A ver, estoume ceñindo a moción. O Partido Popular fixo, como sempre, fixo unha norma, vamos a chamar así, de redistribución de usos do porto. Non lle preguntou a nadie nada, igual que en este caso, con esta lei que pretende aprobar. Exactamente o mismo. Entonces, desde aquí, desde o Concello de Muros, ninguén saleu en defensa do porto. Ninguén. Saleu o Partido Socialista. E entonces, en esta ocasión, nós, sin ninguna dúbida, creemos que é necesario manter esta moción no pleno, que é necesario volver a recalcar e dicirlle ao presidente da Xunta que o que se pretende non é a paralización da lei. Non, señor, para despois poñer gallolas de noite e sin que nadie o sepa, non pretendemos que se paralice, pretendemos o que pretende a xente do mar, que se retire, porque é perjudicial para eles. E vamos a defender aquí, tal e como fixemos e como quedamos na comisión informativa que a presentamos, volvo a repetir, os tres grupos xuntos, e o Partido Popular non está nesta iniciativa. Tomatou? De momento, sí. Venega. Ben, vamos a intentar escapar un poquinho da demagoxia e da pre-campaña para comentar exactamente o tema do anteproxecto que é o que se ven a falar aquí, non? Nos, desde o BNG, cando fai un par de meses empezamos a oír algo sobre o tema do anteproxecto de lei, que a mí chegoume un par de mariñeiros aquí de Muros a comentarme que había que mirar eso porque non tiña moi boa pinta, tal, que daba medo, vela, tal, non sei que, e demais. Foi coincidindo ca ampliación do prazo para presentar alegacións, que foi un poquinho cando o sector empezou a ter contacto co anteproxecto e cando se empezaron a alarmar das cousas que no texto se recollían. Nestes 2 meses o BNG participou en distintas reunións con xente do sector, asistiu a asambleas de mariscadores e demais para recoller cal era a súa opinión e cal era a súa posición con respecto a este anteproxecto. Nós o que detectamos sempre foi, por un lado, que esta lei estaba, ou este anteproxecto de lei, estaba redactado, se redactou durante 4 anos, en ningún momento neses 4 anos o Partido Popular tuvo tempo de reunirse co sector para intentar consensuar os textos, intentar preguntar que parecía o sector, se lles gustaba que foran por aí os tiros, se non, intentar saber
o que opinaba o sector do mar sobre a acuicultura, en principio, sobre a acuicultura intensiva, que é o que potencia este anteproxecto, e sobre como lles afectarían os seus postos de traballo e demais. En 4 anos, o Partido Popular non tivo tempo de falar co sector. De aí que no momento de presentar as alegacións e demais, o sector se posicionara en contra totalmente desta lei. Primeiro, porque non tiveron tempo de analizar a lei, segundo, porque o espírito desta lei, que na reunión do Benres a conselleira dixo que era para darlle estabilidade xurídica aos mariscadoras, aos mariñeiros e demais, hai xente que leva 40 anos, non creo que están traballando ilegalmente, non creo que ademais hai bastante armonía dentro do sector, non hai unha necesidade excesiva de modificar a lei tal como está. Agora ben, se se quere modificar a lei para dar máis estabilidade xurídica ou que sexa, a nos parecenos ben, pero ten que partir primeiro do sector, e teñen que falar co sector. Igual que as sucesivas leis de educación teñen rechazo, sobre todo as que elabora o Partido Popular, é porque non están consensuadas nin con mestres, nin con AMPAs, nin con profesionais da educación, e esta lei non está consensuada cos profesionais do mar. De aí que haxa este rexeitamento tan explícito, non? Comentábame hoxe pola mañá na radio David Bello que, claro, pero sentarse a falar que a xente do mar é complicado, non? Porque preguntas cos bateeiros, din unha cousa, despois os outros din outra, é un sector moi dividido, non? Dividido será, pero aquí están todos unidos en contra da lei, e debe ser por algo. Bueno, efectivamente, como apuntaba a portavoz do Grupo Socialista, había unha moción previa presentada polo BNG exixindo exactamente o mesmo, a retirada do anteproxecto de lei, e Manu na comisión informativa, o BNG na comisión informativa, pois, bueno, tivo a ben retirar a súa proposta para que se debatira esta, porque recollía o que eles querían tamén, non? Eu decir que pola nosa parte a nos parecía, o Grupo do Goberno nos parecía importantísimo que houbera información sobre este anteproxecto de acuicultura, co cal nos pareceu oportuno e convinte organizar un acto no que estiveran presentes as dúas partes, a parte que defende o anteproxecto e a parte que rexeita o anteproxecto, para que públicamente expuseran cada un os seus argumentos, que públicamente puideran debatir e que as persoas que ali asistiran puideran preguntarlle a calquera das dúas partes o que consideraran oportuno e conveniente. Para isto nos pusemos en contacto coa Consellería do Mar e primeiro chamamos por teléfono e logo lle remitimos correo electrónico para que quedara constancia. Nos pusemos en contacto para que lle comunicar que intención tiñamos, que idea tiñamos e que nos enviaran a alguén que nos explicara, que lle explicara a xente que quixera que puidera acudir, que lle explicara o anteproxecto de lei de acuicultura. Non recibimos resposta e despois efectivamente se puso en contacto comigo a cofradía, como ben dixo a portavoz do Partido Popular, en contacto comigo porque por iniciativa da cofradía de Muros e das mariscadoras iba a vir a Muros a conselleira do Mar e algunha xente máis. O Grupo de Goberno seguíamos sin ter resposta, ao saber que ían vir, lle volvemos a remitir outro correo electrónico invitándos a que, xa que viñan a Muros, que lle agradecíamos moitísimo que viñeran a Muros a explicar o anteproxecto, pero dunha vez que estaban aquí, aproveitábamos, os invitábamos a que se quedaran, algún deles polo menos, para que puideran formar parte dese acto no que estiveran as dúas partes presentes e que puideran argumentar e debatir se querían. Bueno, veo a conselleira, a sensación que había ali era de rechazo total por parte das persoas asistentes ao anteproxecto de lei de acuicultura e posteriormente houve ese debate que xa levábamos días intentando organizar e que estábamos agardando algunha resposta. A conselleira anunciara que non se podía quedar, que tiña reunión e que tiña que marchar, e non se quedou e tampouco se quedou ninguna das persoas que ali había. Quero dicir que nos parece fundamental que haxa información sobre este tema, non?
Unha cuestión que preguntaba a conselleira nesa reunión do venres, e lle preguntaba ao público asistente, é se se estaba en contra da acuicultura ou da lei. E a mí me parece algo moi importante porque estamos en Muros e é un lugar onde é evidente que non se está en contra da acuicultura en xeral. Estás en contra de actividades ou de leis que poidan dañar ou que parezan que poidan dañar o sector do mar, o mar e o sector do mar. Digo que estamos en Muros onde hai probas evidentes porque temos unha granxa de acuicultura de Orella de Mar que non tuvo absolutamente ningún rechazo, e é de acuicultura. En cambio, houve outras instalacións como as gaiolas de salmón que sí que xeneraron moito rechazo. Vale? Así que aquí temos exemplos de todo. Está claro que o problema non é a acuicultura, senón que é un anteproxecto que se redactou, como xa se comentaba por aquí, e como está clarísimo ante as manifestacións públicas do sector do mar, que non se contou co sector do mar para redactar este anteproxecto. E nós tamén pensamos que hai que seguir adiante co debate e coa votación da moción, porque aínda que o presidente da Xunta dixera durante un debate a respostas de outro parlamentario que se paralizaba o anteproxecto, unha cousa é paralizalo, outra cousa é a retirada. Cunha paralización non hai absolutamente ningunha garantía de que nun momento posterior se retome e vai a depender, como xa sabemos e como ten demostrado ademais a historia, vai a depender da forza que teña o goberno naquel momento para sacalo adiante ou non, independentemente de que haxa rechazo ou non haxa. Non sería a primeira lei, o primeiro decreto, a primeira reforma que se aproba, que aproba un goberno da Xunta tendo o rechazo maioritario do sector, e os que estamos no mundo da educación, por exemplo, o sabemos ben, e co tema da lingua, por exemplo, é un caso moi claro onde con un rechazo tremendo eles igual, o aproban igual. Entón, a non nos parece que non é suficiente a paralización, que é necesario a retirada, que se senten a falar con quen máis sabe de todo isto, que é o propio sector do mar, e que inicien un novo procedimento. Si o sector do mar e a Consellería ven que hai cousas do actual anteproxecto que se poden recuperar, que se recuperen, pero non novo proceso traballado e consensuado co sector do mar. E non vemos ningún problema para que fagan eso, e nós anunciamos evidentemente o voto a favor desta moción. Segunda intervención. Diríalle a portavoz socialista que as súas facultades premonitorias as dedique á lotería, a ver se ten algo máis de éxito. En canto o BNG, se falamos de demagoxia, o programa electoral do Bloque incluía o fomento da acuicultura e concretamente da multitrófica que tanto falades agora. A min gustaríame deixar, se é posible, e a presidencia o permite, parte do meu tempo para que interveña un dos portavoces da plataforma, que ao final son os promotores de esta proposta. E ten tanto sentido pedirlle ao Consello da Xunta que rexeite un anteproxecto de lei como que este paralizada. Evidentemente, o documento co que se vai a traballar é o que está, un documento base a partir do cal se consensuará co sector o que se incorporarán as súas alegacións e se consensuarán. Para empezar a traballar e a reunirse hai que ter algo sobre o que facer algo. E con isto, se Pablo quere tomar a palabra e a presidencia o permite. Se mo permitides, rematamos as intervencións os grupos da corporación e tende a palabra sin problema. Antes da votación, tendes vos a palabra por si queredes explicar algo. Vale? Antes da votación, sí. Pero rematamos os turnos e logo tendes a palabra. Pode rematar o turno igual, independentemente de que consumo o seu tempo, que non cronometramos, é igual. Non, simplemente que gustaríame escoitar a eles o que non está relacionado con esta moción, os juzgados, las non sei que, las non sei cuánto. Creo que hai que ceñirse un poquinho o tema porque senón non acabamos nunca as cousas e o que se trata é de sacar os temas adiante. Partido Socialista. Bueno, pois, como xa ben expuxen eu ao principio, está claro que a portavoz do Partido Popular aprendeu moi ben as instruccións sabias de memoria e plasmounas aquí, o que lle dixeron desde a Xunta de Galicia. Tú vas allí e de ninguna maneira. O que non me parece a min de respeto, non me parece que diga que, bueno, que a petición da xente da plataforma
que non é unha... que, a ver, parece un reto a decirlle, fala ti a ver se sabes o que vas a decir, ou a ver se... Dende logo, nós, o Partido Socialista, creemos que non hai ninguén que sepa máis deste tema que a xente do mar, está clarísimo. Cando eles en masa, como están facendo ahora mesmo en bloque, din que é perxudicial para eles, seguro que é perxudicial para eles. Xustificar aquí que hai que ter un documento, unha base para desenrolar unha lei, sí, señora Inés, hai que ter unha base, pero as bases son moi distintas, e esta non vale. Está claro que esta non vale. Agora, cal é o problema do Partido Popular? O de sempre. Nós sacamos unha lei, non lle preguntamos nada a nadie, temos un fin, que é privatizar todo canto podamos, e agora vamos a empezar co mar. Que pasa? Que a xente está un pouco cansada de ver todo eso, tal e como vostede tamén dixo, que na educación, na sanidade e en todos os lados, que sí ten moito que ver con todo isto. Entón, eu creo que todos debemos protestar e debemos protestar enérxicamente. Co cal, eu, cando vin a moción da plataforma, gustoume moito, porque creo que é o seu pan e que o hai que defender. Co resto das políticas, que se nós creemos somos dun color ou somos de outro, eso é outra cousa distinta. Aquí, con isto, co pan da xente non se pode facer política. Eu creo que non se debe facer política. Eles creen que é perxudicial para a súa labor. Dende logo, como a xente do mar, nadie sabe tanto, de ninguna maneira, e moito menos os políticos, e que veña a justificar o Partido Popular aquí que isto é unha base para... non estamos de acordo. Co cal, estamos seguros que a intervención que seguramente, según ela indicou, e usted dixo que sí, van a facer os representantes da plataforma, vai ser brillante, porque eles coñecen perfectamente, volvo a repetir, o mundo do mar, e por certo, é penoso que aquí en Muros o representante da cofradía, a súa conclusión fora que lle daba igual que fixeran esta proposta como outra calquera, o mismo que acaba de decir agora a portavoz do Partido Popular, que é triste que sea así, pero bueno, confiamos que isto saia adiante e que consigamos entre todos que isto se retire. Non vamos a facer trabalenguas de que eu mesmo retirar que anular, deixala en riba da mesa, non vamos a facer trabalenguas. O que se pide nesta moción é moi claro e nós vamos a apoiar os 2 puntos que piden aquí. Benea. Ben, gustounos moito o xesto que tedes con Pablo. Eu tamén espero que mañá na prensa non saiades dicindo que todo o que di Pablo é mentira, que foi o que veu dicir a conselleira aquí outro día, non? Pablo, eso é mentira, ou Pablo non entendiste eso, ou te lo explicaron mal, eso é o que vai a dicir a conselleira aquí outro día, non? De todas formas, despois Pablo fará a súa intervención e quedarán claras moitas cousas que o mellor nós non entramos en profundidade porque nos dedicamos a falar outras cousas en vez da proposta da lei, non? Pero, bueno, en referente ao que facías o BNG, evidentemente, nós estamos a favor da agricultura, dicimos, sempre que temos estas reunións e demais, estamos a favor, ademais, dunha agricultura extensiva e respetuosa co medio. O que estamos en contra é da agricultura intensiva, industrial, que nos queren meter con esta lei. Esta lei que ven, con este anteproxecto de lei, que ven apoiado por detrás cos grandes lobbies da agricultura europea, que de aí é de onde ven redactado isto. Se viñera redactado daqui, da xente daqui, as bases que teríamos para empezar a falar o anteproxecto sería moi distinto. Por eso nós insistimos en que este anteproxecto hai que rexeitalo, taxantemente hai que retiralo, e se queren legislar, ou se queren cambiar a legislación sobre o tema de acuicultura, de máis actividades marítimo-pesqueiras, ou como se lle chame, que se faga, pero empezando por reunirse co sector aquí, que se defenda desde aquí e que se faga con eles, e que os textos que nazan dai. Non estamos en contra de legislar, non estamos en contra de aquicultura, estamos en contra de vender o noso mar a Slots Farm e outras multinacionales. Bueno, pois eu creo que está todo moi claro, que está a postura de cada quen moi clara, entón, se algún representante ou algunha representante da plataforma quere explicar algo, pois... Bueno, antes de nada, disculparme que non podo ter unha actuación brillante porque non é o noso choice, non estamos acostumbrados a orar. Agradecerle moito a Inés que nos dera a oportunidade de falar antes de votar, porque se nos dera a oportunidade de falar antes de votar en outros sitios, ao mellor conseguíamos outras cousas que non hemos conseguido, por respeto e non interrumpir o pleno.
Sobre esta lei, a moción eu creo que é medianamente clara, está todo explicado. Para o sector do mar, eu creo que non hai nadie do noso sector que diga que isto é bom. De todos, sean bateeiros, sean mariñeiros, sean mariscadores, non encontrei a nadie que me dixera esta lei tal como está redactada é boa. Non. É moi confusa, moi enfarragosa, díxose por activa, por pasiva, hai moitísimas cousas de que falar sobre ela, porque explicouse a conselleira, eu estou de acordo coa acuicultura, porque ali preguntábase, estades en contra da acuicultura? Non, non estamos en contra da acuicultura. Eu non me fui manifestar, nin supen de ninguna manifestación o que falábamos, ca tema da xaula, da orella de mar de aí, non vi ninguna manifestación en contra de cando fixo a cofradía de Noia ao Jache para ter semente, para poder cultivar como hasta ahora. Eu non vi movilización ninguna. Vi movilizacións, eu estuve nelas cando foi do tema das xaulas de salmón. Polo que todos sabemos e polo que todos vimos. Eu o que pido, por favor, e pediríallo a todos os concellos, é que, así como no mar hai unanimidade, que estamos todos o mismo, estamos todos luchando polo que consideramos que estamos facendo ben, porque hai moitas cousas que estamos facendo ben, e estamos legislados máis que legislados. Temos leis de todo tipo, planes de explotación, anuales, topes, vedas, temos de todo. Entonces, si hai que legislar o tema da acuicultura, eu vexo ben que se legisle. Ahora ben, isto é como, explicando como podo eu, isto é como si agora hai tanques que poden dar 200 km por hora e legislamos para os tanques, para andar pola carretera saltando semáforos, estos e andando en dirección contraria. Esta lei o que permite aos tanques facer de todo. E iso é o que nós estamos en contra. Si queremos legislar a acuicultura, legislémola, pero por debaixo do que xa temos. Por debaixo do marisqueo, por debaixo das bateas e por debaixo desas cousas. E iso é o que hai que consensuar co sector, porque isto fíxose totalmente a espaldas nosas. Porque hasta o último día, hasta a última hora, non supemos nada. Por iso tuvemos que crear plataformas e por iso temos que andar así, porque este non é o noso cheo. Por iso pido disculpas pola miña maneira de expresar, pero o único que vos pedía é que fora o fiel reflexo da masa mariñeira, que estamos todos en contra deste anteproxecto. E, por favor, pidolle a toda a corporación que, a ser posible de forma unánime, nos botase unha man. Nada máis. Gracias. Moitas gracias, Pablo. Bueno, pasamos entón a votar a moción. Votos a favor da moción? Bueno, pasamos agora ao seguinte punto da orde do día, que é o punto 4, moción do Grupo Municipal do BNG sobre a obriga de Telefónica S.A. de ofrecer un servicio universal de telecomunicacións. Manu. Lemos o texto. Sí. Ben, o Grupo Municipal do Menega de Muros formula para o seu debate e aprobación se procede no Pleno Municipal da seguinte moción. Exposición de motivos. Fai cousa de 10 anos, falar de internet en calquera corruncho do Concello de Muros era falar dun mundo descoñecido. Por sorte ou por desgraza, nestes mencionados anos, a tecnoloxía avanzou coa velocidade da luz e a día de hoxe calquera persoa da rúa leva consigo internet no peto e dispón dunha DSL por cable na súa casa é tan normal como dispor de unha DSL por cable na súa casa é tan normal como a ter frigorífico ou televisor. Todas, agasas que viven nas parroquias de Torea Velleira, onde para ver a TV é imprescindible que non chova nin vente, o cal é pouco habitual na nosa querida terriña, o da DSL por cable segue a ser unha utopía. Fai cousa dun mes, o presidente da Asociación de Veciños Austreira convocou a xuventude da Velleira para facer unha análise deste problema e por unanimidade recoñeceuse a deficiencia dun servicio decente. Xa van máis de 4 anos, investíronse 113.000 euros na instalación dunha rede WiMAX que, para que non saiba o que é, podemos definir brevemente como unha tecnoloxía enmarcada dentro das coñecidas como tecnoloxías de última milla, que permite a recepción de datos por microondas e retransmisión por ondas de radio. Unha das súas vantaxes é dar servizos de banda ancha en zonas onde a instalación de cable ou fibra pola baixa densidade de poboación presenta uns costos por usuario moi elevados as zonas rurais. Esta rede nunca chegou a funcionar, xa que o anterior goberno municipal
non moveu nin un só dedo para dar cunha empresa que facilitara o servicio. Foi naquela época a propia Asociación Austreira quen tivo que mover fíos para contactar con proveedores de internet que deran servicio a núcleos de poboación sen rede por cable. Diante da falla de orzamentos por parte do Concello ou a Xunta, a única alternativa que puderon ofertar era o internet por satélite, o cal tamén presenta miles de deficiencias, as adversidades do noso clima e as adversidades do noso clima tampouco axudan. E todo isto sen contar cos elevados prezos tanto da instalación como do mantenemento, e que ten límite de velocidade e de descarga reducidos. Con todo, houve algúns veciños que contrataron o servizo o mesmo día que a empresa proveedora pasou por a velleira da información, e outros que se sumaron despois, a vista de que non había ningunha outra opción para conectarse a internet destes seus fogares. Por todo isto, desde o BNG de Muros, consideramos que a rede por cable é un servizo básico do que todo o mundo do que todo o Concello debería dispor dende xa fai tempo. Non é só un entretempo, senón unha ferramenta de traballo e unha vía básica de acceso á información. A veciñanza das parroquias de Torea Velleira está farta de tantos falsos remedios inútiles que non melloran a súa problemática. É moi triste que a xuventude destas parroquias, en pleno século XXI, non poidan traballar con este tipo de tecnoloxías dende a súa propia casa, cando existen concellos no territorio español máis afastados de grandes urbes e que teñen unha densidade de poboación moito máis reducida que si teñen instalación de banda longa por cable. E, polo tanto, solicitamos do Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo: instar ao Goberno Municipal de Muros a que tome as medidas necesarias para facer cumplir a Telefónica S.A. coa súa obriga de ofrecer un servicio universal, entendido como conxunto de prestacións de telecomunicacións que debe garantirse a todos os cidadáns con independencia da súa localización xeográfica e a un prezo asumible para as parroquias de Velleira e Torea. Partido Popular. Ben, dende a constitución desta corporación, tanto o Grupo Municipal Popular como o do BNG teñen pedido de forma reiterada ao Goberno local que faga xestións para que as parroquias de Torea e a Velleira conten cun servicio de internet acorde aos tempos nos que estamos. Se o Goberno local fixo algunha xestión para tratar de solucionar este problema, foi unha cuestión pola que se preguntou en todos os plenos celebrados ata agora, e a que o Goberno de Compromiso nunca deu resposta, como tampouco lle dera o anterior Goberno socialista, como ben di o portavoz do Bloque. Que agora o Goberno de Compromiso, como manifestou na comisión, se sume á moción do Bloque na que se pide instar ao Goberno municipal a tomar medidas para que os veciños destas parroquias conten cun servicio de internet, o que pon de manifesto é non só a falta de iniciativa deste goberno, senón tamén a súa incapacidade de xestión. Ao longo destes meses, o equipo de goberno non presentou ningunha iniciativa ao Pleno da Corporación, limitándose a darlle trámite a cuestións administrativas e, eso sí, a apoiar as propostas presentadas polo Grupo Municipal Popular ou polo BNG en este caso. Anunciamos o noso voto a favor desta moción e, é máis, instámoslle non só a que faga xestión, senón a que, se ser posible, de conta ao Pleno desas mesmas, do resultado delas. Algo máis? Nada máis, gracias. PSOE? Bueno, nos na comisión informativa que celebramos, xa lle propuxemos o portavoz do BNG, que, por certo, non nos dixo nada todavía, si iba a retirar unha das frases que pon na súa moción porque é incerta, non vou dicir mentira, pero é incerta, e de feito ele é descoñecedor dos trámites que fixo o anterior goberno, porque nin formaba parte do goberno, nin se preocupaba moito, viña aos plenos de Pascuas en Ramos. Entón, seguramente isto puxo porque alguén lle cantou unha orella de que había que poñer isto, pero isto non é certo. Entón, queremos saber se vai a retirar o que pon aquí, que di que xa que o anterior goberno municipal non moveu nin un só dedo por dar unha empresa que facilitar o servicio. Se queres podemos ampliar e poñer que non movemos o dedo de xeito efectivo, porque hoxe en día siguen sin ter ningún tipo de acceso. Non sei se é certo ou non que fixeche des trámites ou non, evidentemente, porque, como ti dis, non estuvemos aquí, os nosos representantes abandonaron o noso partido e, polo tanto, nos chegamos aquí despois con
con pouca capacidade tamén para poder intervir e enterarnos. Pero hoxe en día temos esa capacidade, nos preguntamos e dixeronnos que vos reuniredes con eles unha vez. E desa reunión non saiu nada máis adiante. Entón, se queres modificar o texto, pois podes poñer que non movechedes un só dedo de forma efectiva. Entón, así, se vos vale así, pois adiante, se non, pois queda como está. A ver, Manuel, nós non é certo que nós non movemos nin só dedo, nin é certo tampouco que hubo unha sola reunión. E, de feito, hubo máis de unha, debeu haber 3 ou 4 reunións que non foron fructíferas. É certo que non foron fructíferas, porque a maior parte das empresas que se achegaban a Abelleira e a Torea para facer un estudio decían que non lle era rentable. Creo que o falamos na comisión informativa e ese foi o motivo polo cal tal. Pero decir que o Grupo Socialista non moveu un solo dedo polo Guimas de Abelleira, Entón, porque a empresa que quedou a Asociación de Veciños si dou un servicio efectivo? claro, Pero unha solución. Podemos A entrar ver, unha cuestión de orden. A ver, Pau, Vale, porfa, entonces, a ver, vamos unha a ver, cuestión de mira, orden. Bardo. Bardo, o que está unha cuestión de que senón... Aquí, ben, estuve aquí cando te reunistes con nós, éramos 5. pero hubo No, a hubo ver. máis reunións, aquí hubo 4 reunións, había xente maior, había máis xente, non sei se era en nombre da Asociación de Veciños, eso non che discuto porque ahora mesmo non me acordo se era si os que comparecían en nombre da Asociación de Veciños ou se comparecían en nombre de todos os veciños da Abelleira, os que eran socios e os que non eran socios. De feito, o resto das reunións foron máis numerosas que esa de onde eran 4 ou 5. Eso seguro. A ver, que non deron resultado, que non viñeste seguramente, non sei se viñestes, se me preguntas, tampouco cho sei decir porque non che poño a cara, non o sei, non o sei. E entonces, decir na moción que o Grupo Socialista non moveu un dedo cando o único que investeu cartos no Guimas da Abelleira foi o Grupo Socialista. Porque tal e como pon aquí, tal e como poñedes aquí, invertíronse 113.000 euros. Eso foi por iniciativa do Grupo Socialista. Porque o anterior goberno, que era do BNG e do Partido Popular, non invertiron ningún duro. Está claro que a inversión fixo o Grupo Socialista. Que o mellor a xestión non foi o suficientemente fructífera como debía ser, é verdade, é certo, pero non sería, porque nós non movemos un dedo, nin fixemos 50 reunións, nin Bardo se reuniu e chamou e mandou 50 fases a 50 empresas. O sea que o que nos molesta a nós desta moción é que se faga esa afirmación cando non é certo. O resto, estamos de acordo totalmente que queremos que Abelleira e Torea e todos os currunchos do Concello de Muros teñan todos os servicios, non solamente este. Eu solamente é iso, e nós anunciamos o voto a favor se retirades esa frase, porque nós, deixámoslo claro, pelexamos todo canto pudemos e o resultado foi ese, que ahora mesmo xa atendes unha empresa, pois chapó, parece fenomenal, non atendes. Bueno, pues a mí parecíame fenomenal se tuverades, independientemente de quen fora o logro, eso é o mismo. O importante é que exista o servicio, vale? E nós queremos que exista o servicio. Ahora, non podemos votar a favor unha moción onde se minte con respecto a nós, porque si foi un tema onde moito traballamos e moito peleamos, foi en este. E non dudamos ningún minuto en invertir os 113.000 euros en Abelleira. E problemas para poñer a antena e problemas para 50.000 que solventamos da mellor maneira posible, que non chegamos a que as empresas se interesaran por ese tema. É verdade, está aí para velo, pero que non fixemos nada, non é certo. Entón, se o retirades, non sei de que se rí, pero eu estou falando moi en serio, porque me parece... Non me estou rindo, estou esperando a que remate, nada máis. Vale, me parece un motivo importante e que ojalá mañán e que a votación desta moción sirva para que os operadores correspondientes se fagan cargo dese tema. Rematou? Sí, da primeira intervención, sí. Tócanos. Bueno, con respecto a quen levou Guimas para ali ou non, bueno, todo o mundo sabe que foi co goberno de Domingos do Sil. Despois, aquí parece que estas murallas que rodeaban muros no medievo fixo PSOE de caridade, non? Pero bueno, PSOE non é de caridade, Non, neste caso sí, bastante. Gracias. Sen de nada. No canto á frase, non temos problema en modificala, en poñer que o Concello anterior non conseguiu poñer no funcionamento do servizo. Perfecto. Tamén nos vale, nin dar outra solución. Vale. Non temos ningún problema en modificar esa frase se molesta o feito do que é unha realidade, que se moveron dedos non foron
polo menos efectivos a hora de movelos e non conseguiron dar unha solución. Que ademais nestes 4 anos, a parte da WiMAX, o que había que facer era seguir falando con Telefónica, que teñen a obligación de dar o servicio universal. Que o miramos, o consultei aquilo que falamos na Comisión Informativa, que sí que inclúe un mega de ADSL, o sea, todos os veciños do territorio español teñen dereito a ter acceso a internet de un mega mínimo de velocidade, non? Entón, non sei porque neses 4 anos que se facía a xestión do WiMAX non se facía tamén a xestión paralela ou si se fixo de presionar a Telefónica para que tuvera os veciños de Torea e de Abelleira acceso a internet. Si se fixo, o que é evidente que non moi ben non se fixo, porque 4 anos dan para moito e non se conseguiu facer. Queremos que o goberno actual solucione este problema e de forma urxente. E ademais nos presentamos esta moción ca idea de poder chegar a outros estamentos como valedor do povo e demais que miren un poquinho por esta cuestión porque nos parece que hai que rematar con isto xa, o sea, os veciños teñen que ter solucionado este problema xa, o sea, o mes pasado, non pode ser xa solucións para o mes que ven. Por iso nos modificamos podemos modificar Como queda? Deixame un momentinho o papel que ahora mesmo salindo aquí da tablet onde pon, retiramos, xa que o anterior goberno municipal non moveu ningún só dedo para dar cunha empresa que facilitara o servicio xa que o anterior goberno non conseguiu solucionar o problema. Perfecto. Gracias, Manuel. No. Vale. Remataste, Manu? Sí. A mí me gustaría que a señora González nos diga cal é a norma que permite que cando ela lle convén se podan modificar as mocións despois de debatilas e cando non lle convén non se poda. Iso ten que ver co WiMAX, señora alcaldesa. Contesto xa iso. Contesto. Non. Porque parece ser que cando a ela lle convén se poden emendar as mocións, inda que estén debatidas, pero cando non lle convén non se pode. De feito, vostede impediu ao grupo de goberno en varias ocasións modificar as súas mocións porque viñan informadas da comisión e non se podían modificar. Capacidade de persuasión. Non me interrompa. Non temos nada máis que engadir. Nada máis. Partido Socialista. Sí, bueno, pues nos primeiro queremos dar as gracias ao BNG. Efectivamente, as labores non chegaron a bo término, chegaron hasta onde chegaron, que non é certo tampouco porque non hai máis que mirar a documentación de inversión destes 113.000 euros, foi a instancia do Partido Socialista, pero volvo a decir o mismo, é igual, non é o problema ese de quen inverteu ou quen non invertiu. Está feita a instalación, está feita a infraestructura, eso é importante, agora mismo que eu creo tamén que é moi conveniente que esta moción sala daqui co voto unánime de todos os grupos, facer forza entre todos, cada un da maneira das posibilidades que teña e, dende logo, nós, unha vez retirado eso que non era certo, imos a votar a favor. Benea. Ben, con respecto ao WiMAX, que dicías que ahora mismo que hai que volver a... Bueno, non sei como foi exactamente a expresión que dixetes agora, pero o objetivo xa non é volver a utilizar, o sea, poñer en funcionamento o WiMAX, non? O WiMAX está xa desfasado tecnológicamente e o que hai que buscar é que Telefónica solucione este problema. Home, bastante. Hoxe en día, cando en Noia teñen fibra de 100 megas, ter aquí a 20 kilómetros isto... No, aquí non, pero estamos a 20 kilómetros de onde está a fibra. Agora pelexar polo WiMAX, non sei, é como pelexar por poder ver a televisión analógica. No, pero non é cuestión de ser pola fibra, é cuestión de que Telefónica cumpla co seu deber de dar un servicio universal de acceso a internet a todos os veciños. De feito, perdeuse unha oportunidade importante de forzar a Telefónica que o fixera así, porque durante a legislatura anterior, se non me equivoco, instalaron antenas de 3G de Movistar e outras compañías de teléfono, sen ofrecer nada a cambio. Nese momento, podese dicir que sí, podedes poñer as antenas, pero a cambio dalle de servicio esta xente de acceso a internet. Por iso que foi unha oportunidade perdida de negociar con Telefónica que dotara de ADSL estas parroquias. O que é certo é que o problema está aí, que para nós
en boca dos veciños o WIMA xa non é solución, xa non é competitivo no momento no que estamos, que hai que conseguir sí ou sí que Telefónica dé o servicio que ten que dar, por lei. Vale. Bueno, efectivamente, eu xa estiven en Abelleira nunha reunión que convocou a Asociación de Veciños e que me invitaron e me volveron a trasladar outra vez da necesidade de ter señal de internet e de televisión. Outra vez, aparte de eso, bueno, frecuentemente, cada vez que alguén de Abelleira se atopa con algún de nós, nos recorda esa necesidade. O sea, todos somos conscientes desa necesidade e efectivamente hai que facer todo o posible para que os veciños da Abelleira teñan internet. Preguntaban polas xestións, bueno, dende o goberno municipal tense falado con Telefónica, a persoa que falou con Telefónica concretamente foi Tono, o concelleiro de Promoción Económica e Facenda. Estamos en conversas con Telefónica e vamos a intentar presionalo con todo o que se nos ocurra para que dean ese servicio universal, non? Tamén a través da OMIC se estiveron facendo indagacións e mirando a ver que pasaba. O que nos comunican é que o problema de Abelleira e Torea é que queda no medio de dous repetidores, transformadores, entón que queda aí nun oco, como nunha zona de sombra, que o problema é a distancia, que lle pasa o mesmo en menor medida, pero tamén lle pasa o mesmo a Louro, por exemplo, que tamén queda lonxe do transformador que hai aquí, o repetidor, non sei exactamente como se chama, que hai aquí en Muros, tamén lle queda lonxe e tamén ten algo de problema, é a mesma situación, non? Solucionaríase si Telefónica, si Movistar, que é a empresa que ten que garantizar agora mesmo ese servicio universal, polo que estivemos vendo, colocara un transformador en Abelleira ou naquela zona. O problema é que Telefónica di que pola cantidad e polos usuarios que hai ali que non lle é rentable. E aí é onde temos que presionar, Si lle é rentable ou non, nós entendemos que é un problema da empresa, que si ten adxudicada esa tarea, ese encargo de garantizar o servicio universal, será porque seguro que lle reporta beneficios. Si en este caso non lle reporta beneficios ou lle reporta algunha perda, pois é un problema da empresa, seguro que eso se compensa con outras zonas. Eu estou segura que cando Telefónica acepta ese tipo de traballos de encargos é porque lle é rentable, que é unha empresa que está para ganar cartos, evidentemente, non para perdelos. Por lo tanto, bueno, faremos o posible por presionala con todo o que se nos ocurra para que vean ese servicio universal, que además está recollido, que todo o mundo ten dereito, vale? Tanto dende a OMI como o concelleiro Tono, que é o que está en contacto con Telefónica para esas xestións. Bueno, remataron os turnos, pasamos a votar. Votos a favor da moción? Bien, unanimidade. Ben, o quinto punto son resolucións de alcaldía. Tendes, no mes de decembro non houbo pleno ordinario, que non hai pleno ordinario, co cal en esta ocasión hai, bueno, as actas de xunta de goberno e decretos de bastante tempo, de novembro e decembro. Non haber pleno en decembro, se acumulan 2 meses. Punto 6 son mocións de urxencia. Algúnha moción de urxencia? Non? 7. Rogos e preguntas. Partido Popular. Bueno, vainas contestar agora ou vainas deixar para o seguinte pleno? Casi, si mas vai dicindo todas, vou anotando, as que poida contestar agora contesto, e senón, se hai algunha que non teña datos ou tal, no próximo pleno. Pero que lle poida contestar agora, xa lle contesto agora. Bueno, a primeira está relacionada co servicio de axuda a domicilio. Recibimos queixas de varios usuarios polos cambios nos horarios e nos servicios que, segundo eles, se foron realizados de forma arbitraria, sin tan sequera notificarllos. Apareceulle a xente en horas distintas, sin saber moi ben nin a que iba, nin a que non iba. E tamén sabemos ou nos comunicaron que houbo varias reclamacións no proceso de elaboración das listas de contratación. Gustaríanos que nos dera algunha explicación ao respecto.
Temos tamén varias queixas de usuarios da pista de pádel pola falta de mantemento e a imposibilidade de utilizala a partir dunha hora determinada. Nos gustaría que o concelleiro delegado de Deportes nos dera tamén algunha explicación. Retomamos unha vez máis o tema que xa planteou no seu día o BNG e que nós tamén preguntamos por el, porque tamén recibimos queixas dos veciños polo pino de Somorto, unha petición reiterada. O pino sigue ali cada vez con máis peligro porque o mar vai minando a parte de abaixo e se ten pensado facer algunha actuación ao respecto. Tamén unha petición reiterada de tempo a Rámpola para o Clube de Remo de Esteiro, a ver se fixo algunha xestión ao respecto, e sobre o paseo de Esteiro tamén, a nós no mes de decembro conseguiramos falar co responsable de costas para aquí, nos comentou que no mes de xaneiro tiñan pensado iniciar os trámites para facer o proxecto para a reparación do paseo. Non sabemos se tiveron ustedes, se interesaron por este tema ou teñen alguna comunicación. Tamén queríamos saber, no Diario Oficial de Galicia, do 30 de decembro, publicáronse varias convocatorias de axudas e subvencións dirixidas a concellos para a contratación de desempregados e actuacións de fomento do emprego. Nos gustaría saber se se solicitou algunha destas axudas e para que proxectos. E xa, por último, dúas cuestións para o concelleiro delegado de Facenda, se nos pode dar conta de se fixo algún traballo para facer efectivo ou se iniciou algunha proposta para facer efectivo o acordo de baixada do IBI e sobre cando se ten pensado iniciar a tramitación dos orzamentos do 2016. Nada máis, moitas gracias. Bueno, a ver, axuda a domicilio. En axuda a domicilio fixéronse cambios, houve un novo proceso selectivo, porque dende que chegamos recibíamos queixas tanto das persoas que traballan en axuda a domicilio, das auxiliares de axuda a domicilio, como de familias de usuarios de axuda a domicilio. Non había problemas de distinta índole, problemas laborales nun caso, de contratos moi precarios, problemas nas casas de que había moitos cambios nas casas das auxiliares, é dicir, que por unha casa pasaban moitas auxiliares, que había moito cambio e algún problema máis. Entón, fixemos un proceso selectivo e se está reorganizando todo eso. Hoxe mesmo tiven outra reunión, e digo outra porque xa non é a primeira, con todas as auxiliares de axuda a domicilio e coas traballadoras sociais, con unha porque a outra está de vacacións, e co persoal de servicios sociais, donde demos un paso máis, outra volta a esta nova reorganización, tanto nos turnos como nos días, non? Recollendo o que nos iban trasladando tanto, insisto, familias como auxiliares de axuda a domicilio. Hoxe mesmo tivemos esa reunión, que é outra máis, insisto, ás 2 da tarde. Eu agardo que con estes cambios vai mellorando pouco a pouco todo, tanto unha cousa como a outra. Hoxe estiveron todas elas, levaron os turnos e, en principio, eu creo que da reunión que saleu a xente satisfeita foi o que me trasladaron, polo menos, cos novos turnos. Con isto pretendemos, sobre todo, evitar esas dúas cousas, os traballos en precario que había, os contratos en precario que había, xente que traballaba solo as fins de semana e que durante un mes cobraba alrededor de 200 euros, tendo que desplazarse por todo o concello, por un lado, e por outro lado eses cambios continuos que había nos domicilios de persoal que iba por ali. A idea é que por cada usuario vaya unha ou dúas persoas como moito, salvo cambios inevitables de alguén que enferme ou cousas así, vale, pero así ordinariamente que vaya unha ou dúas persoas solo por domicilio e que os contratos sean un pouco mellores, os contratos laborales. E se consensúa cos usuarios eses turnos e esa forma de traballar? Sí, eu lle teño trasladado a traballadora social que ten que estar en contacto continuo e permanente coas familias. Lle digo que ten que ir por ali e recoller o que as familias lle din. Tamén hoxe aproveitei a reunión das auxiliares para dicir que elas tamén nos trasladen o que as familias lles digan. De feito, nos cambios de hoxe hai algún cambio de horario que eu lle dixen a traballadora social que o falará cas familias antes de nada. Pero ese primeiro cambio non se iba ben ou notificou. mal.
eses primeiros cambios que se fixeron non se notificaron. Pregunto. Non sei. A min, Eu, as queixas que teño de que non, pero estou non preguntando. Eu, as miñas instruccións para os servicios sociais é que se comunicara clarísimamente, é dicir, que cando vai un auxiliar nova a un domicilio, porque é a primeira vez que vai acompañada da traballadora social, son as instruccións concretas que teñen, que vai acompañada da traballadora social. Si, a mí tamén me chegaron queixas de que non foi así, ese foi un dos motivos de que hoxe tuveramos outra reunión, vale? E que estuvera na reunión tamén as traballadoras sociais. Eso que ten que quedar moi claro por escrito nos domicilios, as auxiliares en servicios sociales, cales son as obrigas e os deberes das auxiliares e das familias, porque ese é outro foco de discrepancias tamén. Hai auxiliares, hai familias que din que unhas auxiliares lle fan máis que outras. Eu creo que eso ten que quedar moi claro tamén, cales son os dereitos e os deberes de un lado e de outro. E que os cambios que se fagan que teñen que ser todos comunicados a estas familias. O sea, non pode ser, e que me comentaron que nunha familia, por exemplo, pasou que se lle cambiou un horario, que tiñan a primeira hora da mañán, que lle foron tarde e que non sabían nada. A min comentaron. Ese foi un dos problemas que me causaron. Bueno, todo isto é o que motiva que esteamos tendo estas reunións. Hoxe mesmo houve outra para intentar arreglar todo isto. Supoño que aínda non se arreglará todo porque é moi complexo casar as necesidades e os horarios de un montón de familias coas auxiliares de axuda, pero estamos traballando no asunto e estas reunións son para eso. Houve hoxe un. Do mantemento da pista de pádel, non leva a ti, non sei se tes datos agora ou despois. Do tema da pista de pádel non hai un mantemento preparado para facer unha pista para manter a pista de pádel. O único tema é cando a pista de pádel se utiliza, hai unhas horas que non tiñan luz artificial porque non estaba conectado ao cuadro e nada máis. O trillado que se fixo no último torneo, a luz, non hai luz. É que iso é o que me diga a min, que a partir dunha hora... Os trámites que se iniciaron con unha empresa externa é para iniciar o trámite e conectar a luz, pero non había luz a partir dunha hora determinada. Pero ali hai 4 e hai todo. Pero non está conectado. Pero os trámites son esos. Mira. Opino de Somorto... Quintela, quero contar o Pino de Somorto, que está... É que eso é algo rápido, precisamente, seguro que por eso, porque é tan rápido van deixando, pero ten que ser, porque vai acabar caendo. Eu que son de ali, conozo o sitio, leva moitos anos ca raíces ao aire e cada día van un pouco máis. Unha cuestión, como concelleiro de Medio Ambiente, eu procuro protexer o medio ambiente. A ver, eu vi ese pino. É certo que se levan queixando dese pino pois 8 anos, que eu sepa. Que eu saiba, levan queixándose dese pino 8 anos. Unhas veces porque lle quita a sombra, outras veces porque é un pino moi grande e teñen medo de caer. O pino vese ben afianzado na terra, non quere dicir que poida caer, pero, bueno, se todos queren que se corte o pino, pois habrá que cortar o pino. Mentras non o declaren árboles en lleira. O pino, os que o conocemos, ti vas ali á playa e o pino dá a sensación de que vai caer en calquera momento. Non é, pero o pino é un pino importante, ten os seus anos. Ten un tronco, non é un piniño. Pero vamos, o pino que se afianzado no terreno. Son raíces, está no aire. Non está no aire. No, mire que arriba familias. No, pero as raíces non están no aire. Non entremos en debate, sino... Bueno, Rambla do Clube de Remo. Estivemos o concelleiro de Deportes e eu no Clube de Remo, cando? Haberá, que? 10 días, 15 días? Bueno, hai uns días. Fomos por ali e nos trasladaron as demandas que para iso nos invitaron a ir ali, para que nos comunicar que demandas tiñan. E curiosamente, a Rambla non nos la pediron, De todas maneiras, é unha demanda de vello do Clube de Remo de Esteiro, da que eu teño constancia xa de outras... Ali naquela reunión, non? Si nos pediron foi a entrada, cando eles recollen os barcos, a trainera, o mellor é esa zona de entrada no Clube de Remo. Claro. Esa zona de entrada do Clube de Remo está o que é a acera e despois unha zona sin asfaltar. Eso foi o que nos pediron. É dicir, a entrada para non golpear o que son os barcos, a trainera sobre todo. Porque cando a suben non teñen facilidade. Pois xa nos pedironos a Rambla do Mar.
varias veces. É que necesitan as dúas cousas, necesitan a Rambla e máis que se lle poña firme piso, que se asfalte ou cemento na entrada por onde meten e sacan a trainera, porque pousan ali para limpar e a estropean toda, estropéaselle, porque lle baila se estropea. Eu supoño que ese día non se acordaron da Rambla, de todas maneiras nós somos conocedores desa necesidade porque non la teñen trasladado, xa é unha demanda de hai anos tamén, xa, eu creo que dende que se fixo o Clube de Remo. Entón, bueno, estamos pendientes de poder falar con Portos porque é zona portuaria para ver das dúas cousas, da Rambla e máis desta asfaltada, porque colle un tramo de Portos. Non é todo, pero un anaco sí que colle. Entón, ou ben Portos ou ben que nos autorice a nós para lle poder poñer polo menos o piso ali, que é unha obra máis fácil e máis pequena. E se pode ser a Rambla tamén. Non hai aínda nada avanzado, pero si está aí pendiente. Do Paseo de Esteiro falou con Rafael e Emil, non todas as semanas, pero creo que casi. A semana pasada, o mércores, estivo Rafael e Emil en Esteiro. A raíz de unha destas chamadas, pois eu lle pedín que viñera a Esteiro a intentar pasear polo paseo. Eu ven e intenta pasear polo paseo. Porque unha cousa é que se conte e outra cousa é velo ali in situ. Estivo ben a vir, estuvo intentando pasear polo paseo e me comentou o mismo que comentabas, non? Que iba a ir a Madrid en febreiro, aproximadamente en 15 días, pero el veu a semana pasada, sei que lle debe de quedar unha semana ou por aí para ir a Madrid. Que iba a ir a Madrid e que iba a intentar redactar un proxecto novo para acometer o arranxo do paseo de Esteiro. El dixo que iba a facer todo o posible. Eu ata o de agora, sempre que o chamei, que me interesei por isto e máis polo problema que hai ali do deslinde da zona de servidumbre. Pois, sempre respondeu e atendeu ben, co cal eu quero darlle ese marxe de tempo, de confianza, para ver se efectivamente consigue facer esa redacción dese proxecto e se ven algún avance. Os dous comentábamos que o problema de non darse constituído o goberno de España pode ser un problema, porque me traslada el que quen este sentado ali pode ter efecto, para ben ou para mal. Eu, claro, que lle dixen é que entendía eso, que iso é un trastorno, pero que o Paseo de Esteiro non pode esperar. Non pode esperar a que en Madrid se poñan de acordo quen vai gobernar ou non vai a gobernar para designar os responsables de cada departamento. E como non pode esperar, pois hai que ir avanzando con todo o que se poida. E que tiñamos que deixar de esperar uns polos outros. O Concello non pode esperar a que Costas faga non sei que e Costas non pode esperar a que o Concello faga non sei canto. Quedamos en que había que traballar conxuntamente e o primeiro que iba a facer el iba a ser eso, intentar redactar ese proxecto. O mércores estivo aquí. A zona do paseo que está dentro do patrimonio municipal, tendes previsto vos facer algo? Non temos concretado facer nada por unha cuestión presupostaria, basicamente, porque eso significa un gasto elevado de cartos. Eu o que lle dixen é que... Estaba falando de proxectos aí. No, eso vai non facer, dixo Rafael Emil que facían eles o proxecto de todo tramo, de todo o paseo de Esteiro, que iba a intentar facer o proxecto de todo. Eu o que lle trasladei é que se tiñamos un proxecto claro do que se quería facer co paseo, si dispoñíamos de algunha partida, de algunha posibilidade para facer algún traballo, pois que o Concello de Muros faría algún traballo dentro das súas posibilidades, pero sempre que estuvera claro que quere facer Costas con ese paseo. Tamén lle trasladamos que o piso que ten non pode volver a ser de madeira, porque eso está demostrado que non é efectivo, que non vale. Entón, lle dixemos que teñen que pensar noutro tipo de pavimento. Si está claro que vai a facer Costas con ese paseo, porque o Concello pode e debe facer mantemento, pero agora mesmo non é cuestión de mantemento, é cuestión de arreglalo integralmente. Entón, unha vez que este claro que quere facer Costas con ese paseo, algunha pequena cousa, si pode facelo o Concello, fará sin problema ningún. Agora ben, eu creo que a ninguén se lle escapa que obra de tal envergadura
que o Concello non pode acometer o arranxo de todo o paseo. É imposible. Eu pregunto pola parte que é competencia municipal. Pois non, dixo que iba a intentar que Costa redactara o proxecto de todo o paseo, non só da parte que lle compete a Costas, que además é todo de Costas. Subvencións, si, solicitouse un obradoiro de emprego conxuntamente con Carnota e logo se solicitaron tamén subvencións para as que se solían solicitar, para socorristas e este persoal que fai falta todos os anos no Concello que se aproveitan estas subvencións, sí que se solicitaron. De todas maneiras, se queredes información concreta de que se solicitou, vos pasamos, ou podedes vir a ver o expediente, ou vos pasamos concretamente que se pideu con cada subvención. Non hai problema. Pois se é posible unha relación, tampouco necesitamos detallada. Vale. Bueno, e da baixada do IBI dos orzamentos vos conta o concelleiro que está traballando neles. O que se está facendo todavía está pendiente o tema de persoal, pero o resto está máis ou menos encauzado para que a intervención dé visto os presupostos. Os números están máis ou menos feitos. Así a pecho descubiertos. Non, están pensados o que son os gastos. As inversións e todo o demais non está decidido. Falta persoal e falta moitas cosas máis, pero falta intervención tamén dar o visto non a pecho descubierto. E o do IBI? O do IBI depende do que consigamos reducir no outro lado. É un acordo do pleno. Tedes que facer o posible para facelo efectivo. Efectivamente, entón a intervención terá que dar o visto bo para que as reduccións que se fagan nas partidas presupuestarias sean acorde. A ver, no orzamento están traballando ele e o Departamento de Intervención. No orzamento falta, evidentemente, concretalo e falar cos grupos da oposición. Non imos a traer uns orzamentos aquí sen telos como mínimo falados cos grupos da oposición. Haberá que ver que aportacións fan os grupos da oposición para esos orzamentos, pero entendemos que debemos de presentar unha base para logo aí modificamos o que teñamos que modificar para chegar a un acordo, vale? E con respecto ao IBI, efectivamente, é un acordo plenario que hai que facer efectivo e se está traballando, estáse traballando en máis ordenadas, non só nesa, pero bueno. Vale. Bueno, pois nada máis. Partido Socialista. Podemos preguntar máis de un ou fago todas as preguntas, señora alcaldesa? Sí, faga as preguntas e logo lle contesto. Ela pode preguntar tamén? Sí. Pois entón pregunte a ela, logo pregunto eu. Pero van. Sí? Sí. Sandra. Tú. Eu quería saber en servizos sociales cando se sustituye a unha auxiliar si se vai empezar sempre por o número 1 ou a lista vai a seguir baixando hasta chegar á última persona que este en esa lista. Entendestesme, non? Refiérome se... As auxiliares de axuda a domicilio. As auxiliares de axuda a domicilio, sí. Si cada vez que se sustitúa unha se vai empezar por o primeiro ou se vai continuar desde onde está traballando a anterior. Quería saber tamén que cambios se fixeron nos turnos, porque, bueno, eu teño, hasta onde eu estuve, iballe un auxiliar durante a semana e outra o fin de semana. Refiérome que moitas auxiliares polas casas non pasaban. Hasta onde teño entendido, vamos. Únicamente que estuvesen de vacacións ou de baixa, as outras, así non. Tamén quería preguntar se se vai volver a poñer o contacontos en Louro, porque levamos bastantes meses sin que os nenos podan asistir. Que hai un bache na subida do convento, xusto entre a carretera general e a subida. Hai un bache bastante grande. Os coches tocan abaixo, de feito, na carretera. Quería preguntar tamén quen se encarga da limpieza das plantas segunda e terceira do Centro Social de Louro e máis do encendido das estufas de peles, porque as asociacións que van ali a actividades pois teñen bastante frío. As estufas non se encenden e, bueno, queixanse da limpieza. E pedir tamén
si pode ser, máis presencia policial, sobre todo no Rueiro da Lavandeira, en Louro, porque se me queixan os veciños de que, bueno, hai coches con xente facendo... non facendo nada, nada mal, pero, bueno, parece ser que se fan bastantes trapicheos por ali, non me especificaron máis, ni moito menos, pero, bueno, que a xente que empeza a ter medo. Polas noites, me imagino, non? Durante todo o día hai bastante presencia de coches. Polo día tamén. Sí, e pola noite tamén. Pola noite non é policía local. Nada máis. Nada máis, señora Carmen. Vale, vamos a ver. Eu quero lle preguntar a usted, señora alcaldesa, sobre a acta do pleno do 24 de agosto. Usted recorda que o secretario contestou a miña pregunta? Faga máis preguntas e logo xa lle contesto. Bien. Volvo a preguntar sobre a mesma acta. Eu fixen, que as leín ao principio sobre a mesma acta, unha cantidad de preguntas aquí que faltan moitas por poñer, pero en concreto usted contestou a parte delas. Recordará que contestou a parte delas. Sí? Pregunte. Pregunto, vamos a ver, eu cando lle preguntei a usted sobre a situación dun ancián que vive na Casa da Cultura, eso contestou, non? Non vai a contestar? Faga máis preguntas e logo xa lle contesto. Contesta todas xuntas. Claro, claro. Vale. Pois sobre a situación dun ancián que vive na Casa de Cultura, eu pregunteille que pasaba con el, e usted contestou. Pregunteille tamén cando se iba a cortar a erva en Louro, e tamén contestou. Cando se iba a poñer a funcionar os contenedores soterrados, e tamén contestou. Quen era o director de obra da piscina, acórdome perfectamente que tamén contestou. Quen está informado pecha, tamén contestou vostede. Se se sacou a praza do CIM, tamén contestou. E se sacou a praza para un novo abogado e un novo aparellador, que pon aquí, pero é procurador. Vale. Entón, quero saber se vostede é verdad que contestou isto, se recorda que o secretario contestou 2 veces que sí a miña pregunta. Vale. Eso quero sabelo, señora alcaldesa. E logo, sigo cas preguntas? Sí, claro. Vamos a ver. Nos pedimos, desde o comenzo da legislatura, o permiso de portos da festa de San Pedro do ano 2015, do ano pasado. Vostede contestounos que non había ningún problema, que non lo iba a entregar. Eso foi en xuño, estamos en xaneiro e non temos o permiso de portos. O que eu manifestei aquí foi o que me dixeran os funcionarios, que usted lle había dito que non podía imprimir. Non, o que me dixo a min, cando estaban diante os outros grupos políticos, foi que non o podía imprimir en ese momento. Non o temos todavía. Queremos saber se vamos a ter ese permiso de portos da festa de San Pedro de 2015 ou se é verdad que non existe. Pese a que vostede dixo que sí o había. Queremos saber tamén si o permiso das festas de carnaval deste ano, que parece ser que se iban facer na zona de Portos, si tamén o pediu e si tamén o ten. Queremos saber quen organiza este ano as festas do carnaval, non somente as comparsas, sino que parece ser que va a haber unha festa que vostede ven xente a preguntarlle aquí como iban facer cas barras e con máis cousas, e vostede remitiunos a dous hosteleiros particulares que non ostentan ningunha asociación. Dixo que había que falar con eles, que vostede había dito que vostede había decidido que eles iban a encargarse dese tema. Tamén queremos saber sobre a acta do día 26 de novembro de 2015, que esta me parece, sí. En esta acta do 26 de octubre, non de novembro, do 26 de octubre do 2015, usted di: a señora González pide que quede enriba da mesa para poder tratar no vindeiro pleno e que se inclúa na orden do día do vindeiro pleno, ao que contesta a señora alcaldesa que sin ningún problema, sobre unha moción que a presentáramos por urxencia, e dixo que se votou en contra urxencia, e vostede contestou que se traería ao próximo pleno, sin ningún problema, contestou vostede, tal e como se recolle nesta acta. Esta acta do 29 de outubro, estamos en xaneiro, e esa moción ni está ni se le espera. Queremos saber se vai traer esa moción ao pleno.
E logo, nesa mesma acta, cando o Partido Socialista presentamos unha moción sobre o Porto, sobre a redistribución dos espacios do Porto, usted di, ou polo menos pon a acta, di: a señora alcaldesa explica que o seu grupo tamén está traballando nesas alegacións e, ojo, que se compromete a convocar a comisión informativa se hai acordo, convocar o pleno extraordinario antes de que remate o plazo de presentación de alegacións. E logo vemos que esa decisión foi tomada nunha xunta de goberno. Todo isto que dixo vostede aquí non é certo. Ou non sabemos se tal como vostede prometeu aquí, vai a convocar a comisión informativa e vai a convocar un pleno extraordinario para falar do Porto. Bien. Tamén lle queremos preguntar o decreto 422, que é outra cousa que lle habíamos preguntado, sobre as eleccións de uns socorristas, onde se publicou? Porque nós non encontramos en ningún sitio que se hubiera publicado, ni na página do Concello, ni en ningún diario oficial. Eso tampouco non lo contestou. Logo, vemos na relación de pagos que fixo o Concello, vemos que se renovaron os seguros do Concello, seguros de responsabilidade civil, seguros dos vehículos, que o Partido Socialista habíamos feito un concurso porque é unha cantidad bastante elevada. E entonces invitamos a todos os representantes de seguros da plaza do Concello de Muros para que puderan ofertar e ter igualdade de posibilidades. Vemos agora que se renovan, non sabemos se se sacou o concurso e volveron a ganar os mismos, ou se se vai sacar a concurso, ou se se decideu así con el dedo de se lo vamos a dar a este. Ou se pediron ofertas, que era o que habíamos feito nós, e as máis ventaxosas foran a del Betia. Usted recordará que cando se fixo eso, convocouse unha mesa e abríanse os pliegos e todo eso fixose aquí, neste salón de plenos. Con respecto a acta do pleno do 26 de novembro, están todas as preguntas sin contestar. Nos habíamos pedido aquí, que pasaba cos colectores soterrados, contesta que o mesmo que di que pasaba ano e pico que estiveron enterrados e soterrados, cerrados e sin funcionar. Entonces agora, como vostede xa leva gobernando máis de 6 meses ou 6 meses ou máis ou menos, queremos saber por que non funcionan esos contenedores soterrados. Pedimos o horario da policía local, tampouco temos. E seguimos con queixas, tal e como dixo a miña compañeira, de que a policía local sigue sen traballar de domingo a xoves. E queremos que nos ratifique que é verdad que a policía local non traballa de domingo a xoves. Bien, eso con respecto a esta acta. Tamén lle preguntamos, que claro, temos todas as preguntas sin contestar, tamén lle preguntamos se non pensaba modificar o orzamento e iban seguir cobrando co mesmo orzamento sin modificar o orzamento. Preguntámoslle tamén canto era a débeda a día de hoxe, pero hoxe hai no que levar o 26 de novembro de 2015. E tamén lle preguntámoslle quen era a titular da licencia de grabación e se podemos ter unha copia desa, xa que se recolle como daquela forma que se recollen as actas, o señor secretario, se el di que vai a recoller como o que acorde e parece que non ten boa memoria, pois quereríamos que se nos deixara a todos os grupos políticos unha copia desa grabación
Mire, solo lle pido que garde respecto aos traballadores públicos, nada máis, Eu vale? non lle faltei o respeto a ningún traballador público. Siga, Non lle faltei o respeto, señora alcaldesa. pero gardelle respeto. Eu non lle faltei o respeto. Vale, pois siga. A ver, o único que pido, e creo que estou no meu dereito, estou no meu turno de palabra, e o único que pido é que queremos unha copia da grabación. Mire, Eso non é siga, falta de está respeto. insinuando que o señor secretario vai a poñer na acta non o que pase, senón o que el queira. E me parece unha insinuación grave. Sí. En calquera caso, xa está. Siga coas preguntas. Señora alcaldesa, Con robos eu de non preguntas. estou insinuando nada, eu estou dicindo que en esta acta non están as súas contestacións, nin a del tampouco. Vale, Non bueno, están. siga preguntando. Vale, moi ben, sigo preguntando. No mes de novembro do ano 2015, usted que presume de non ter asesores, abonoulle o seu asesor xurídico 5.000 euros. No mes de novembro. A quen? O seu asesor xurídico. A un señor que se chama... Vamos a ver. Non sei que é, non? Que se chama... Enrique con H. Bien. E tamén queremos saber en que partida, en que punto do presuposto ven recollida que o Concello de Muros pode aboar. Eu, cando marchamos de aquí, deixamos un presuposto aprobado e en ningún punto do presuposto se recollía que se podían pagar provisións de fondos. Non se podía. Non sei se vostedes tomaron outro acordo en algunha xunta de goberno, que nós non o vimos, desde logo as xuntas de goberno que nos entregaron non hai ese acordo, e aquí hai unha factura de provisión de fondos procedimento ordinario 114/15, donde se lle aboan a ese señor 3.479,91 euros. Como concepto, provisión de fondos, non falo de facturas, Entón, quero saber en que xunta de goberno se aprobou esa modificación das bases do presuposto. Bien, os contratos de Helvetia, os que renovaron, ascenden a 16.000 euros, o cal nós creemos que é unha suma o suficientemente importante como para poder invitar e polo menos pedir un par de presupostos ou tres, tendo en conta que os gastos, as cuantías e os baremos das compañías de seguros de ano para ano sufren unha gran variación, como sabemos todos que pagamos seguros. A Xunta de Goberno Local do 6 de novembro aprobou as bases para a creación ou a modificación, a renovación da lista de axuda a domicilio e de un condutor ou da lista de condutores para o servicio adaptado. E vemos que se ampliou a normativa e pon que a aprobación das bases faise de acordo co Real Decreto 896/91 de 7 de xuño. Anduvemos mirando, xa vimos que se aprobaron esas actas, esas listas de xente, de traballadores, e anduvemos mirando en todos os boletíns onde se publicou e non aparece publicado en ningún sitio. E o Real Decreto de 896/91 di: las bases de las pruebas selectivas, así como las correspondientes convocatorias, se publicarán en el Boletín Oficial de la Provincia, en el Boletín Oficial de la Comunidad Autónoma y, en su caso, en otros diarios oficiales o en el periódico oficial de la corporación interesada. Non aparece publicado en ningún sitio. Xa están funcionando. Entón, queremos saber se o mellor si se publicaron e nós non as vimos, porque pode ser. E que sepa que se non se publicaron, eso é nulo. Bien. Nas dúas, tanto na da axuda a domicilio como na lista de condutores, pon o mismo. Nombres o Real Decreto e non está publicado, ou polo menos nós non o vimos. Outra pregunta que está todo o día na calle: que pasou coa comida dos maiores? Había unha asignación presupuestaria para facela e non se fixo. E creemos que era... Nós, desde logo, creemos que era a única actividade lúdica dirixida ás persoas maiores.
tendo en conta que para a xuventude e os rapaces hai 50.000 actividades, como non pode ser de outra maneira, e oxalá houbera máis, e tuveramos presuposto de abondo para facer moitas máis, creemos que a única que teñen os maiores que non é xusto retirarse. Si se vai a facer. A pregunta é si se vai a facer. Este mes non hubo comisión de seguimento das obras da piscina. Queremos saber por que non hubo comisión de seguimento, queremos saber por que as obras están paralizadas e queremos saber si son conscientes desde que se pechou a piscina e non se está cobrando desde setembro a xaneiro, deixou de recaudar o Concello de Muros, deixou de recaudar de setembro a xaneiro 76.515 euros. E tamén queremos saber se vostedes opinan que iso é unha boa xestión. Tamén queremos saber cando se van podar os árboles, porque agora creo que sí, que están podados en todos os lados. Eu non sei cando é a fecha, pero dende logo todos os concellos teñen os árboles podados, menos nós van vir abaixo, e os árboles están sin podar. E tamén, con respecto ao da poda dos árboles, que nos vai a podar? Porque nos comentaron algunha persoa que está interesada que están facendo unha selección para contratar unha empresa de xardinería. Como non tampouco a vimos publicada en ningún lado, queremos saber se é verdad, se están facendo esa selección, se se publicou ou non se publicou e onde está publicada as bases para poder licitar. As farolas de baño siguen sen funcionar. É un rogo, por favor, que funcionen as farolas de baño. As calles de Muros son verdes, están cheas de limo por todos os lados, co peligro que iso supón. E logo xa queremos que nos conte cal é o conflito que está creado cas traballadoras da limpeza. Porque as traballadoras da limpeza estánse a queixar de que está pasando o mismo que fixo vostede cando levaba personal no anterior goberno e que algunha delas tuvo que solucionar o seu problema a través dos sindicatos e no xulgado con unha sentencia firme, que ten unha sentencia no bolsillo algunha das traballadoras e vostede parece ser que está empezando a volver a facer o mismo. E, ademais, que o motivo que vostede di para facer un cambio de limpadoras, as limpadoras, di que é que o fai por proximidade, cando unha persona que vive no marxen dereita da gasolineira e outra que vive no marxen esquerdo e teñen que ir ao colexio a limpiar, eu creo que están a mesma distancia. Entón, non é certo, ou polo menos non coincide que sea ese o motivo, non saben cal é o motivo desas variacións que quer facer vostede e que se está facendo de forma totalmente altruista, porque depois hai outros que son interinos, que non se poden sacar do seu posto de traballo, e que, bueno, esperemos que este conflito que está creando contra as traballadoras de limpeza chegue a bo fin e que, bueno, que non teña que acabar como acabou da vez pasada que fixo vostede no xulgado cos traballadores da lonja, cos de obras. E creo que nada máis. Sí, cando nos vamos a reunir para falar das obras que non se aprobaron hoxe aquí do plan da Diputación? Reunímonos todos ou só se reúnen os 3 grupos políticos? E nos non. Remato? Creo que sí. Espera, a ver, que me das. Sí. E logo aprobáronse, a última xa, aprobáronse o padrón do Servicio Municipal de Agua do terceiro trimestre do ano 2015 e eu creo que era, non sei se obrigatorio ou non, pero por norma traíase a ratificar o pleno da corporación e non o vimos. Bien. Rematei. Bueno, pois vamos a ver, o que poida contesto lle agora e o resto lle contesto logo porque hai cousas que non vou a poder agora que non teño aquí o dato.
auxiliares de axuda a domicilio e servicios sociais. Como se van a sustituir as auxiliares e tal? Pois vanse a sustituir según a lista que teñen e a persoa que estea, a primeira persoa que estea libre na lista que hai de axuda a domicilio. E os cambios nos turnos pois son varios cambios, porque había, por exemplo, a un domicilio de Esteiro, que é o primeiro que se me ven a min a mente agora, lle iba un auxiliar pola mañán e outra distinta pola tarde. Cando a que iba pola tarde lle iba mal ademais ir a Esteiro porque tiña outra zona do concello. Entón, ese, por exemplo, é un dos cambios. E son cambios de ese tipo, vale? Eu non podo detallar agora aquí exactamente cales, a que domicilio xa que tal, primeiro, porque creo que non é oportuno que aquí non vou a dicir ni que o domicilio xa o deixa de haber, pero tampouco sería posible porque son varios cambios e non sei exactamente todos, pero son todos nesa liña de agrupar por zonas para que os auxiliares se movan o menos posible e tamén que vaya cantas menos auxiliares distintas, mellor a cada caso. En este caso concreto, por exemplo, pasaba eso, e hai máis casos como este. Son cambios dese tipo. O contaconto de Louro sí que se vai a retomar. A persoa que iba a dar o contacontos en Louro está agora mesmo con unha baixa e por eso non hai contacontos en Louro. Tan pronto poidamos contratar a alguén e o permitan a situación do concello, a intervención, o cuadro de persoal e todo eso, pois se contratará a alguén para que retome, entre outras cousas, o contacontos en Louro. Tomamos nota do bache de subida ao convento. Limpeza do centro social de Louro e Peles. Non sei que persoa é a que vai a limpar ali, porque non me sei de memoria que persoa limpa en cada local. Miro e cho digo, sin problema. O centro social é unha concesión, non? Agora colleu unha persona. Sí. Non lle toca limpiar todo o centro. Sí, a ver, como se ten que encargar da limpeza de todas as plantas é o xudicatario da prefectura. Exacto. No que falabas dos pels, en canto nos comunicaron que non tiñan pels para as estufas, pois se lle levaron uns sacos. Non sei, se non nos comunican que se acabaron. Pero a mí o que me digan que non é que non leva peles, é que non están encendidas. En Selverán as selvas no momento que ponen arriba non se van a lista, tampouco vai estar encendidas se non hai millán, polo menos a la parte de arriba. A ver, eu cando o ano pasado, por exemplo, encargábame eu personalmente de programalas para que podelas programar, non fai falta que vayas a dar por todo, encargábame eu, pero bueno, a mí eu transmito vos o que non me dice. Bueno, da presencia policial é un rogo, tomamos nota e o trasladarei á policía local que faga fincapé naquela zona. Con respecto a que figuren as respostas nas actas, xa o comentei varias veces e xa falamos desto de feito. É unha pregunta que xa está contestada e xa o falamos máis veces. Non preguntei eso. A acta é, volvo a repetir outra vez máis, un documento polo que o secretario dá fe do que aquí acontece e, polo tanto, é a persoa que ten que decidir o que se recolle na acta. E iso non quere dicir, como se puido entender antes, que poña o que queira na acta. Simplemente o que a persoa que ostenta a secretaría considera que aquí acontece. E logo, por eso, nós despois votamos a favor ou en contra se estamos de acordo co que recolle esa acta. As contestacións que lle preguntei, Eu agora, sí, pero eu agora non recordo exactamente que contestei a cada unha. Non lle pregunto, contestou, sí, eu quero que solamente eso, non lle pregunto o que contestou, se vostede contestou as preguntas. Pois sí que contestei, porque igual que estou facendo agora e contrariamente ao que dixo en varias ocasións hoxe durante o pleno, lle contesto as preguntas sempre que o fai, a menos que sea un dato que nese momento non teño. Entón sí que contestei, igual que estou contestando. Quero que conste en acta eso. O que?
que vostede di que vostede contestou as preguntas desa acta. Quero que conste en acta. Da mesma maneira que pedín da vez pasada que constara a contestación do secretario e non consta. Vale. Bueno, por favor, na próxima acta vou mirar si vamos a pedir. Estou contestando as preguntas e non é momento de debatir. Terminouse o momento do debate. Usted preguntou e agora eu lle respondo. Vale? Así que estése calada e escoíteme mentras lle respondo. Sí, señora. Permiso de Porto San Pedro 2015, tiña permiso de Portos. Onde está? E xa falamos deso varias veces. Permiso Festas Carnaval en Portos para este ano. Estou dicindo que escoite, se quere, que non estamos en debate. Vale. Permiso de Festas Carnaval para este ano está solicitado, aínda non chegou. Está solicitado para o permiso vai ser no de Porto, Portos. non? Quen organiza o Carnaval? O organiza o Concello de Muros. Moi ben. Agardamos que coa colaboración de máis persoas, pero organiza o Concello de Muros. Moi ben. Sobre a redistribución dos espacios de Porto, tamén xa se falou aquí e xa lle comentei no seu momento, xa lle contestei. Selección de socorristas, non sei onde se publicou. Isto yo contesto no próximo pleno porque a verdade é que non sei onde se publicou. E a relación de pagos e renovación de seguros, igual, non sei se ti tes datos agora ou mirámoslo logo e yo contestamos despois. Vale. Isto xa está contestado en varias ocasións. Pago ao meu asesor xurídico. Bien, non hai un solo pago en concepto de asesoría xurídica dende que nós estamos no goberno municipal. Hai, como ten habido toda a vida desde que eu sei en este concello, un abogado que representa ao concello nos xuicios e cobra por ese servicio. Como había antes de que vostede estivera en esta alcaldía e como había mentras vostede estaba nesta alcaldía. Coa diferencia de que cando vostede estaba na alcaldía, ademais de lle pagar a un abogado por representar o concello nos xuicios, lle pagaba por asesoría xurídica, ademais de. E agora se lle paga, como se fixo sempre, por representar o concello. O pago haino, claro que sí, por representar o concello. A provisión de fondos. De que partida se pagan? Non sei cal é a partida. Miro e xa lle decimos cal é a partida. Non pregunto eso, preguntas... Contratos Helvetia por uns 16.000 euros. Pois igual, mirámolo e xa lle comentamos. A provisión de fondos? Bases de axuda a domicilio e coche. Non aparece publicada, pois tampouco sei onde a publicaron. Tamén lle comentamos onde a publicaron, así que o mire. Que pasou coa comida dos maiores? Pois que nos pareceu que tal cual estaba a situación do concello e tendo en conta que o anterior goberno municipal fixo a alegre previsión, entre outras cousas, de ingresar 500.000 euros que evidentemente non se ingresaron, nos pareceu que había varios lugares onde recortar. Co cal, a comida dos maiores se trasladou e a faremos en canto poidamos. Vale. Non están paralizadas as obras da piscina, salvo os días que o tempo non permite traballar ali. Cando o tempo llo permite, están traballando ali. Na poda de árbores está o concelleiro de Obras e Medio Ambiente co tema. Si é posible económicamente, o farán empresas e se non, terá que facer a brigada. Farolas de baño non temos constancia de que estén sin funcionar, de feito, desde que se fixo a obra, que foi unha obra considerable, nós non temos constancia de que sigan sin funcionar, a menos que sea outra zona distinta. Eu vexos funcionando e ninguén nos deu recado de que non funcionaran e de que as calles de Muros están verdes, bueno, é a súa percepción porque non hai moito tempo se lle botou lejía. Non hai moito tempo, digo, hai poucos días, Están verdes. Conflito cos traballadores da limpeza. Aquí o que se fixo foi unha redistribución dos espacios a limpar. Xa se fixo. Para resolver problemas varios. Xa se fixo. Hoxe houbo reunión cos limpadores e limpadoras de edificios públicos do Concello de Muros. É un tema que está consultado con Secretaría, que está mirado e que me din que non hai ningún problema.
Ninguén cambia das súas funcións, son persoas limpadoras e limpadores de edificios públicos que siguen como limpadoras e limpadores de edificios públicos, limpando edificios públicos. No Concello de Muros, efectivamente. No Concello de Muros. Os motivos destos cambios non é só unha cuestión de espacio, é así, eu comuniquei hoxe a todos eles que os convocamos a unha reunión e que viñeron. Eran varios os motivos, había varios os motivos, varios problemas que intentamos solucionar con todo isto, vale? Varios. Un deles, ese non é que fora un problema, é que cando fixemos a redistribución intentamos que os traballadores e as traballadoras quedaran cerca do seu domicilio, que quedaran aí. Pero non foi ese o motivo do cambio. O motivo do cambio foron varios, que xa yo expliquei as limpadoras e os limpadores. Entre eles, por exemplo, e tampouco é o único, é un deles, é a limpeza da piscina, donde había sempre solo persoal temporal, o cual provocaba cambios continuos na limpeza da piscina e problemas. Entón, nos parece que está mellor o servicio se hai persoal máis fixo nas dependencias da piscina, porque é un sitio complicado de limpar. E como eso hai máis motivos. Había varias necesidades que cubrir e asuntamos todos e fixemos unha nova reordenación e redistribución. E xa está feita, non? Xa está feita, non? Xa está feita. Moi ben. Cando vai ser a reunión, non o sei, o comentarei por vos cando vai ser a última reunión, e o do padrón da auga, pois o consulto co secretario e se ten que vir a pleno, virá que non hai ningún problema. Vénega. Ben, bueno, vamos a ir rápido porque sempre por cuestións de orde, neste caso, pero no final tampouco queremos alangar moito máis isto, porque somos valientes os aquí presentes. Hai unhas cousiñas que si nos gustaría comentar, vale, unha delas, bueno, os dous concelleiros do BNG formamos parte dunha asociación de nova creación en protección dos animais. Quería que nos informara un pouquiño do proxecto das colonias de gatos que o Concello levará a cabo en colaboración con esta asociación. Gustaríanos saber se valorou ou se vai a valorar invertir no Cine París para comenzar a transformar o Cine París. Gustaríanos saber se instalou o repetidor de televisión en tal, porque outra das grandes demandas históricas da zona de Abelleira, Torea e demais ao sinal de televisión. Do canto a piscina municipal, gustaríanos saber se o Concello pode dar unha data concreta, se se pode axustar ou se pode comprometer a dicir, pois tal día estará aberta para que os usuarios tamén se podan organizar un poquinho ou buscar outras alternativas, que nos consta que moitos están xa sendo usuarios de piscinas de outros concellos, porque se está alongando moito este tema. Ademais, non temos información porque efectivamente este mes non se convocou a comisión informativa específica. Temos un rogo en Abelleira, bueno, gustaría saber se a Brigada de Obras lle consta que os adoquins na estrada do Vilar están soltos en gran parte, unha obra que é bastante recente, non sei se está en prazos aínda de exixirlle o constructor que se faga cargo deso ou se, bueno, pero que se recoloquen no seu caso, non? Gustaríanos que nos informarades un pouquiño sobre os proxectos que se están levando a cabo, que nos parece unha excelente iniciativa, que é a dinamización da Praza de Abastos. Gustaríanos saber se se vai a facer proxectos para levar a cabo o saneamento nas parroquias onde todavía non o hai, que nos parece fundamental. A esplanada que quedou donde estaba antes a antiga fábrica de Daniel, non sei, é titularidade de Costas, non? Supoño. Gustaríamos saber se lle vai dar algunha utilidade ou se tedes falado algo con Costas para que vai ser esa esplanada ou se vai ter algún tipo de uso. A través das redes sociais chegounos unha pregunta referido ao canon eólico, e se co canon eólico que cobra o Concello polos parques, se se está invertindo sobre todo nas parroquias as que lle afectan os parques, como Torea, se se vai facer alguna inversión co que se recupera co canon ali. Temos preguntas sobre a visita de Emil,
pero, bueno, se falaches, queríamos saber se podíades concretar algo do que o Concello vai facer para amañar o paseo marítimo de Esteiro. Gostaríamos saber, igual que se vai restablecer o servicio de contacontos en Louro, se no restante de parroquias onde non teñen ese servicio, se se vai a poder darlle un servicio de contacontos para os nenos desas parroquias. Nada máis. Bueno, mira, o tema das colonias de gatos. Hai un problema importante aquí en Muros, que son colonias incontroladas de gatos, sobre todo en San José, no campo da Luna, non? Como ben sabes, porque además, como comentaste, formades parte dela, hai unha reciente asociación animalista creada en Muros. Entón, o que se vai a facer vai a ser conxuntamente entre a Asociación Anahata e o Concello de Muros traballar para controlar esas colonias de gatos, para controlalas, non extinguilas, para controlalas. O Concello vai a comprar unhas casetas nas que os gatos poderán comer e facer as súas cousas, e o persoal que se encargará de controlar todo isto será persoal voluntario de Anahata. Tamén fará unha castración dos gatos a asociación Anahata, e a idea é, bueno, que deixe de haber o problema tan gordísimo que hai, sobre todo nesas dúas zonas. É un traballo conxunto, colaborativo, asociación, concello. Con respecto do Cine París, aí, como sabes, fai falta unha inversión importante para poñelo ben. Nos parece que é algo que ten urxencia en poñelo ben, porque está na fachada de Muros e porque, ademais, é unha instalación de propiedade municipal, que o Concello teña un edificio en ese estado, lle saca legitimidade para lle pedir ou exixir aos veciños que teñan as súas propiedades en bo estado. Eso xunto con que, por sorte, e dada a gran actividade cultural que hai no noso Concello, fai falta, e cada día queda máis patente, máis claro, fai falta un local grande que poida albergar actos culturais con certo volume de xente. E ese sería un espacio magnífico. Cando vai a ser? Ojalá tuveramos cartos. No repetidor de televisión de tal, por agora non se fixo, hai un veciño de Abelleira que cede un terreo para colocar ali o repetidor. O miramos, o problema é levar a corriente hasta ali. Entón, estáse con ese asunto a ver se hai posibilidade de levar a corriente e se sería viable. Pero sí que hai un veciño que por iniciativa propia, ademais, o cual é moito de agradecer, ofreceu o seu propio terreo para instalar ali o repetidor. Non sei se é posible porque está o tema eléctrico. Agora hai que levar o tendido hasta ali. Entón, si el cede, pero non podemos levar a luz, entón, bueno, están mirando os electricistas. Non podo dar unha data para o funcionamento da piscina porque depende do tempo. Cando non veñen é por cuestión de tempo. Ojalá eu supera e que o tempo nos deixara abrila xa. O Sadoquens da Estrada do Vilar e tal, o mercado. Bueno, o mercado tamén, falando coa presidenta de Anahata sobre actividades varias a facer en Muros, pois eu lle trasladaba o meu interese en dinamizar o mercado, que tiña ganas de que tal. E a verdade é que dende a asociación están colaborando moitísimo coa dinamización do mercado e persoalmente a presidenta de Anahata, Fabiana, o cual tamén é moito de agradecer que alguén traballe así voluntariamente, altruistamente en algo deste tipo, é moito de agradecer. Estáis organizando actividades que organizan, bueno, entidades varias e coa colaboración do Concello porque nos parece que é importante organizar actividades ali que leven a xente ali. Non para que o mercado se convirta nun centro de actividades, que non é esa cuestión, pero sí para que a xente se acostumbre a ir ao mercado e vexa que ali hai postos, aínda que sean poucos que os hai, e ver se generamos movimento alrededor do mercado e empeza a tirar algo de aí. Son, bueno, así como van xurdindo iniciativas con Anahata e coa Sala Nasmo, que tamén está traballando en este asunto, pois a ver se damos xenerado ali movimento. O do saneamento das parroquias, pois
hai que, antes de nada, conseguir os proxectos para o saneamento. Sabes que son proxectos grandes e complexos. Entón, temos que traballar, sobre todo, con augas, a ver se conseguimos que fagan proxectos para as parroquias que faltan. Vale. A esplanada de Daniel e de Costas, efectivamente, entón, bueno, nos comentaba Emil nunha destas visitas que fixo, que xa fixo varias desde que estamos, así como... debe vir así como 4 ou 5 veces por aquí xa desde que estamos. Pois, bueno, aquelo en principio vai a quedar así. O último día que veu ali en Esteiro comentaba que de poñer uns bancos ali para que a xente que fai o paseo, no, el falaba de poñer bancos para que a xente fora ali a contemplar a ría. E, pois, bueno, non é mala idea, non é o mellor que se pode facer, pero non é mala idea porque moita xente pasea de Moros a Louro e é probable que a xente lle guste e que agradeza que teña un sitio para se sentar ali. Non teñen nada previsto, mas que quede, polo menos por agora, que quede así como está. O do canon eólico é o Fondo de Compensación Ambiental, non? E decidimos, bueno, explícavos Quintela, de iluminación. O canon eólico mercado da Xunta, evidentemente, todos os anos fan un reparto, poden ser unha parte eles e outra reparte nos concellos, en función do número de eólicos que teñen a 2 metros de liñas. Este ano foron 61.400 e pico de euros, van destinados a forro enerxético no cambio de sustitución de luminarias con lámparas de vapor de sodio 150 vatios por unhas luminarias LED en torno a 80 vatios. Este ano vai enfocado ao que é o viario da AC550 en Louro. Son un total de 62 luminarias, quero recordar ahora mismo. Na parroquia de Serres, o que é desde a Tremenda hasta a Ponte de Valdixería, son 15 luminarias, e o que é AC400 en Serres, que son en torno a 32 luminarias. Para a Villeira xa foron en outra subvención da Diputación, tamén se pediron unha cantidad de luminarias para facer o cambio, e por eso o do Fondo de Compensación neste caso foi para Loura e Serres. Se non houbera pedido no da Villeira, por coñecemento de que hai varios puntos de luz que dan problemas, que apagan certos tramos que nos comenta Tomás, o electricista, pois iría para aí, pero xa está pedido a Diputación. A Diputación non é unha cantidad fixa, a ver o que nos dá e a ver o volumen de obra que se pode levar a cabo. Bueno, do paseo de Esteiro xa o comentei antes, e dos contacontos noutras parroquias, pois podemos mirar se co persoal que temos podemos cubrir contacontos noutras parroquias, pero está complexo, e contratar máis persoal para contacontos coas restriccións que hai está bastante complicado, vale. Podémoslo mirar a ver se nos dá para repartir, pero sí que hai, como todos os anos, en todas as parroquias, sí que hai. Vale. Bueno, pois con isto remata o pleno da corporación. Moitísimas gracias por asistir e pola paciencia. Boa noite.